Presentación do libro Das Pontes do Río Leches. Boas tardes, boa tarde a todas as persoas que se atreveron a vir, que se dignaron vir aquí a esta presentación do libro, do cuarto libro de Florival Lanza. Así que moi agradecido pola vosa presencia, igual que agradecer a Marta que aceptara facer realmente a presentación. Eu só vou decir as palabras, e por suposto a librería Cartabón que nos ofreceu o lugar e o sitio e o espazo para poder estar aquí todos xuntos. Quero aclarar dúas cousas de entrada. A primeira é que eu nunca estuve nunha presentación dun libro e, por lo tanto, nunca presentei un libro. E unha segunda cousa é que, bueno, entre as innumerables virtudes que eu teño, como todo mundo sabe, entre as humildades, sinxeleza, modestia, non está a oratoria. Así que entre unha cousa e outra, en 5 minutitos despacho, vos quedades con Marta e con Florival, o cual é má sorte para vos. Tenho aquí a chuleta, non podedes ver. En todo caso, con todos estes antecedentes, que é o que fago aquí, porque estou aquí. Bueno, unha persoa, non se recordo quen era, que escribiu algo así como que cando chega a xubilación hai quen pon en práctica ou descubre algunhas vocacións ocultas ou ocultas ou disimuladas aí na parte de atrás da, non sei se da inteligencia, pero polo menos da personalidade de cada un. E tamén hai quen se dedica a cumplir fantasías juveniles ou infantiles. Eu optei por esta segunda parte, a das fantasías infantiles, pero afortunadamente Florival dedicouse a algo moito máis productivo, que é o de escribir. E escribir, non escribir por escribir, sino escribir facendo literatura, e literatura tamén con contido. Eu, se tuvera que falar deste home, que non quero falar moito, máis que dúas palabras, eu destacaría nel unha serie de valores que, hasta onde eu conozo, conforman a súa vida e creo que conforman tamén o que ele escribe, que serían a curiosidade por coñecer, por saber, a honestidade, a coherencia no seu pensamento político e ideolóxico e a valentía en defender aqueles principios que conforman o seu pensamento e a súa forma de estar no mundo. Valentía, ademais, que lle ten traído custes de moi diversos tipos. Fui alá polo ano 97 en Tailandia, onde nos encontramos, parece unha declaración de amor, onde nos encontramos por primeira vez, por certo, nun lugar que nin contábamos con ir, porque era un congreso da Confederación Mundial do Traballo, e o congreso estaba programado para ser realizado en Sri Lanka, se te lembras, e 3 semanas antes a guerrilla tamil volou, fixe unhas bombitas ali no hotel e quedou todo desfeito. E a verdade que eu sempre me quedei admirado da capacidade de improvisación daqueles asiáticos, porque en 21 días montaron todo o congreso lá en Tailandia e para marchamos todos. Pois desde aquel encontro en Tailandia, a verdade que coincidimos en moitos lugares, tanto en Asia, como en América, como en Europa, como en África. E, bueno, pois compartimos moitas cousas, compartimos salas de reunións, aeroportos, hotéis, compartimos debates, discusións, compartimos comidas, bebidas, momentos agradables e a veces hasta enfados incluso tamén. Pero a min gustaríame destacar de todo isto outra componente, e é que, a ver, el era, naquele momento, e hasta hai poucos anos, era o responsável de políticas de relacións internacionais da CXTP de Portugal, da CXTPI.
foi eso que nos levou a estar en contacto un co outro. E polo que respecta a organización que eu representaba, que era a CIGA, o que teño que decir é que, bueno, que eu creo que a CIGA, non sei se pode parecer moi exagerado, pero creo que nunca lle agradecerá o traballo que el fixo a prol do noso reconhecemento e da nosa presenza nos espazos internacionais. E eu quero citar solamente 3-4 cousas, que é, por exemplo, decir que seguindo a doctrina clásica, como Galiza é unha rexión da España, as centrales sindicais francesas, a CGT ou a propia CGTP enviaba aos nosos congresos a súa respectiva regional, fose en Francia a Bretaña ou fose no estado en Portugal o Porto, o Braga ou Viana do Castelo, porque como éramos unha rexión non tiñamos categoría, nin nivel, nin organización, nin importancia como para que unha confederación como tal non recoñecese tamén como confederación máis lá dunha estrutura puramente regional. Eu sei que eso se rompeu con Florival, cando menos coa CSTP de Portugal eu sei que tuvo os seus, non lle vou chamar enfrentamentos, pero sí discusións moi fortes con o XT e con comisións, e que foi capaz de romper o veto, a opinión de comisións do XT, enviando e establecendo unhas relacións da CSTP coa CIGA de tú a tú, ou de igual a igual, cada un no seu espacio, cada un coa súa dimensión, evidentemente. Pero tamén teño que dicir que foi a primeira central sindical europea que deu ese paso. E deu ese paso, e eu sei que tamén que tuvo internamente os seus propios debates, discusións e horas de convencemento, pero o certo é que aquí o compañeiro e amigo Florival conseguiu mudar esa situación e desde entón, a partir de aí, que o recoñecemento ou a relación CIGA con CSTP se estableceu entre dúas confederacións sindicais nacionais de igual a igual. Quería poñer 2 exemplos máis. Un segundo exemplo foi o que hoxe se chama Confederación Sindical de Países de Lingua Portuguesa, que é unha central sindical internacional de ámbito lusófono, creada lá a finales da década dos 90, e que, bueno, nos pedimos a entrada. Entendemos que nos, a Galaecia, formamos parte daquela Galaecia que existiu no Imperio Romano e tamén entrada, ou polo menos ao principio da Edade Media, e que, bueno, logo a historia lá no século XII, XI nos separou e puso unha fronteira polo medio que ainda dura hoxe. Pero por historia, por cultura, por lingua, nos entendíamos que como central sindical deberíamos estar aí tamén. Nin que decir cabe que a oposición de moitas da maioría das centrais sindicais era real, e era real por dúas causas. Eu creo que por dúas causas, non sei, me corrixirá se estou confundido. A primeira é por descoñecemento, porque aínda moitos anos despois, cando ibas a Angola, ou Mozambique, ou a Guiné-Bissau, ou que sei, a Cabo Verde, cando aparecía por ali el español. Entón, esa cousa del Galiza-España si é complicado, incluso aí en Portugal non vos digo nada lá en Mozambique ou en Angola. E iso era unha razón, pero outra razón era tamén a forte oposición da UGT portuguesa, a fortísima oposición da UGT portuguesa, que, bueno, por cousas que non veñen ao caso, pois tiña dentro da CPLP sindical unha presencia e unha influencia moi forte. E foi unha vez máis aquí Florival en solitario quen defendía ali as nosas posicións e o noso direito a estar ali. E, bueno, algo debeu facer, porque logo xa, cando foi no segundo congreso, xa nos aceptaron como convidados, non sei que, observadores convidados, unha cosa que só daba direito a ir, ficar calado e marchar. Pero, bueno, xa era... E, bueno, así foi avanzando o tempo, logo finalmente alá nun congreso en Angola, en Luanda, se modificaron os estatutos e por fin podemos entrar como unha central sindical máis das 18 ou 19 que forman hoxe a CSPLP sindical, se chama ahora
a Confederación Sindical de Países de Lingua Portuguesa. E novamente a CSTP e o Florival como persoa foron os que nos abriron camiño aí e eran a punta de lanza que nos tiñamos, bueno, que eles se ofreceron voluntariamente a facer en defensa do que é a existencia da nosa central sindical e por ende, e como consecuencia tamén de Galiza como un ente real, non como unha rexión así dun estado que, bueno, que ao non entender de algúns usurpa o que é a nosa soberanía. E vou poñer un último exemplo e non poño máis, aínda que neste caso teño que dicir que non tuvo moito éxito, que é o que se chama o Consello Sindical Interregional Galiza Norte de Portugal. Isto é unha estructura da Confederación Europea de Sindicatos que se repite en todos os países da Unión Europea que teñen fronteiras comuns. Entón hai unha especie de encontros sindicais e reunións sindicais, digamos, unha estructura derivada da propia CES, na que no caso do Estado español pois está, bueno, aí pola parte de Extremadura, Andalucía, Castilla e León, pero bueno, hai un que en concreto, que además chamas así, Consello Sindical Internacional Galiza Norte de Portugal. Claro, aí o problema de Florival e da CSTP que xa non pelexaba co xete portuguesa, que pelexaba co xete portuguesa e os de Española e as comisións obreiras españolas. E xa vos podedes imaginar que aí o resultado sempre foi 3-1. Un a favor e 3 en contra. Eu sei que esa asignatura temos aí pendente que deixar ya os que veñen atrás. E realmente foi a única iniciativa que eu conoza que o Florival enfrentou e que, bueno, e que perdeu os resultados. As batallas nunca se perden, sempre quedan aí. Hai que retomalas, pero nunca, non é o final. E, bueno, por non falar de máis cousas. Entón, situadas un pouco o que significa tamén que o compañeiro, precisamente 4 palabras solos sobre esta vocación que tiña aí escondida. Por lo menos eu nunca soupen que escribira hasta que... Bueno, escribir o discurso, bueno, eu tamén escribía panfletos, pero eso non escribir outra cousa. É outra cousa. E é que Florival deulle por escribir, de unha sorte. E ademais sempre que empezou a escribir de maneira un pouco polo que falaba eu antes, non desa honestidade e valentía de defender aquelo que el creía que era defendible, e defenderlo na organización, e defenderlo no partido, ou defenderlo no campo de fútbol, igual onde estés. E por eso o seu primeiro libro tiña que ver con política sindical internacional. E a partir de aí, digamos que ese foi o único libro de ensayo, por decirlo de alguma maneira, de ensayo político sindical, e logo xa cambiou de xénero e de estilo, non? Pasou, anda por aí un libro que conta un pouco unha parte moi pequena do que se foi a súa experiencia na guerra de Angola. Ela estuvo de soldado portugués na guerra de independencia de Angola. Entón ese libro é un pouco de catarsis, a catarsis persoal de experiencias vividas en aquel período terrible da guerra angolana, guerra de independencia. De aí saltou a un libro que non está aí, pero que se desenvolve na Hispania da Idade Media do século XII, e que ten como escenario, ten como trasfondo histórico o Islán, na época das invasións árabes, e se sitúa xeográficamente, fundamentalmente, inda que logo se ramifica, no que era a zona de Extremadura, a zona Marvao en Portugal, Extremadura enfrente, bueno, un pouco esa área xeográfica e Badaxoz, Castros. E o último libro, pois, é este que temos aquí, este que é o que nos trouxo aquí, que é este libro de As Pontes do Río Letes, o río do esquecemento, pero que tamén é o río non só do esquecemento, tamén é o río que de alguna maneira nos enlaza tanto a Galiza como o norte, o río Lima, que nace para arriba de Xinzo e que pasa por Pontes da Lima e acaba Ponte da Barca e acaba en Viana do Castelo.
E é un libro que, bueno, eu non vou decir de que fala, porque ademais en plano literario non son crítico literario, ademais está Marta, que deso sabe moito, que para iso escribe ben, e non podía valer un premio, iso sei que sabe facer moi ben. Pero é un libro que para min ten máis alá do valor literario que poda ter, que eu non son quen de decir se é merecente do premio Nobel ou non, pero sí, aparte de que o lín, por suposto, e para min que é un libro perfectamente libre, pero lexible, pero máis alá deso é que eu non conozo, tamén non son un amplo conocedor, todo hai que decir, da literatura, e moito menos da literatura portuguesa, pero eu non conozo ningún outro caso no que un autor portugués utilizase unha novela para dar a coñecer ao público portugués unha realidade que é o nacionalismo galego, que é absolutamente ignorado do outro lado do miño para baixo. Entón, para min este libro, a valentía de enfrentarse a eso, cando ademais eu quero decir que Portugal xunto con Siria, que o saiba, son os dous únicos países do mundo onde as constitucións non recoñecen a existencia de partidos que non sean de ámbito estatal. Creo que son Portugal e Siria, además, non é unha concepción moi unitaria estatal, entón que ainda por riba do desconocemento de Galiza, que é só España, que se mete nun tema que podía ser máis ou menos tabú en Portugal, e que o faga con honestidade, con honradez, e que o faga incluso como casi, eu non diría un misioneiro, pero polo menos sí como pioneiro de dar a coñecer na vía, no espacio, no mundo da literatura, o que é eso do Galiza, outra visión de Galiza, que é eso do nacionalismo, que estos están locos, estos son de la Edad Media, que les pasa a estos. Eu creo que eso ten tamén, para min, digo, un valor máis alá do literario, un valor político extraordinario. Eu xa digo, non conozo ningún outro exemplo, absolutamente ningún, non sei se hai, non o coñezo eu. E, bueno, pois a verdad que de agradecer que Florival se atrevese a meterse por esos camiños que de silveiras, que ben seguro a salir un pouco raguñado, pero bueno, eso son, está acostumado, estuvo na guerra de Angola, o sea que sabe, eso non lle atreve. E bueno, pois agradecer máis unha vez a Florival que este por aquí, que dira este paso, e volvo a dicir tamén a vos todos estar aquí, e ahora xa teñen que falar o que teñen que falar, que xa se me acabou a chuleta, non tiene máis. Ben, pois eu vou a falar das pontes do río Letes, non sin antes pois agradecerlle a Moncho que me metera nesta encerrona. Ademais, dixo, no, o día 20 non podo, bueno, pois cambiámoslo por 21. Pero bueno, estou agradecida, porque comezando polo final, polo último que dicías, non? Nos temos un Letes importante, por non dicir un obstáculo, e é que seguimos sin que exista un canal de comunicación directo que nos poña en contacto. Quero dicir, nin nos coñecemos directamente o que se publica en Portugal, e penso que do outro lado tampouco se coñece directamente o que se publica na Galiza e en galego. Se falado moitas veces que o noso problema é que, como noutras cousas, como nas comunicacións, ao final todo pasa por Madrid. E moitas veces, e ten sucedido no pasado, que a algúns libros chegábamos a eles na súa versión castelán porque nos chegaban a través de Madrid, non? E esa comunicación directa, a interlocución directa nas dúas variantes da mesma lingua que o que falamos, pois non a temos, non? E bueno, efectivamente, pois eu tampouco podo decir que teña un coñecemento moi grande da literatura portuguesa, e é porque non me chega a través dos medios de comunicación ou do que son os canais habituais, non? Que si chegan outras literaturas, pero no noso caso nós temos unha cuestión que nos facilita moitísimo, que é termos o mesmo idioma. Podemos, por tanto, ler directamente en portugués, non precisamos de traducción, pero, bueno, xa para empezar, non temos acceso. Se eu quero ler un libro en portugués, teño que atravesar o Miño, neste caso, irme cara ao sur, e ir a Viana, ou a Ponte de Lima, ou a onde corresponde.
Aínda así, eu sospeito que non existe outro romance que trate o tema. Casi creo que podo poñer a man no lume. Dame a miña impresión de que non debe existir, a pesar de que recoñezo que non podo decir que teño un coñecemento profundo da literatura do outro lado, ainda que intente, na medida das miñas posibilidades, estar ao día, non? E, efectivamente, eu aí concordo plenamente contigo. E creo que para as galegas e os galegos, pois, efectivamente, este libro é un libro importante. En tanto, en canto, é dicir, se mostra que é Galiza, quen son os galegos, cal é a nosa historia e que é o que temos en común, non? Non me acordei de dicir que o meu da Costa é de Ponte do Lima, por certo. É unha casualidade. Son bisneta de un deses homes que abandonou Portugal Perindos Mola. Perindos Mola. Era pobre de pedir. Ben, pois cando me chega o libro, o primeiro que comprobo é o primeiro que vexo é o título, non? Dicíalle eu a Moncho, vaya, xa o título xa. Porque efectivamente a calquera de nós remítenos directamente pois a esa lenda, a lenda do río Lima ou Limia, non? E a ese episodio histórico lendario dos soldados que non queren atravesar o río porque teñen medo a perder a memoria de quen son, non? E aquel general Bruto, entre outros nomes, Xuño Bruto. Décios Brutos Júniors. Boa memoria, eu non podo presumir da mesma, que atravesou o río, sei que os chamou un por un e dixo, pois se ele se lembra dos nosos nomes, logo aquí non hai problema, non? Pero era esa confusión terminolóxica, fundamentalmente, segundo eu lín nalgúna ocasión, obedecía fundamentalmente a que se confundía o nome, non? E entón, bueno, pois pensaban que era efectivamente o río Leteo que simbolizaba pois o tránsito á morte e o esquecemento, non? Despois de ler o libro, eu creo que no propio título está o tema do libro, do que nos quere falar, non? Eu, se tivera que dicilo, como se di habitualmente, cal é o tema dun libro, diría que fala das pontes, as pontes no espazo e as pontes no tempo. É dicir, de superar o esquecemento e de transmitir. Eu creo que ese é o significado deste libro, non? Conectar pasado e presente, conectar xeracións, conectar espazos e darnos a coñecer, neste caso concreto, poñernos en comunicación o povo galego e o povo portugués, que estando un só lado do outro, ás veces compartindo raíces familiares, non nos coñecemos. Ou non nos coñecemos todo ben que deberíamos coñecernos cando, pois iso, eu acabo de decir aquí que o meu bisavó viña de Ponte do Lima tamén. Que é esta novela, este romance? Pois é, bueno, podemos dicir que é unha novela de personaxes. De alguma maneira di o propio Florival, neste prólogo, cando di as personaxes, as previstas, mas aí imprevistas, umas e outras, logo que criadas, rapidamente gañaran vida propia, emancipáranse e comezaran a andar livremente por estas terras, semeando ora o ben, ora o mal, atravesando fronteiras, unhas contiguas e máis ficticias ou que reais, outras máis longínquas e perigosas, etc. Non di incluso algo que é frecuente entre os narradores, e é que as personaxes tomaron vida propia e elas obrigaron o autor a escribir a historia desta maneira, porque teñen incluso, hai un momento no que di no prólogo que teñen as súas propias ideas e que el non pode interferir. E eu creo que se está referindo a esa longa conversa na que seguramente lle gustaría que Lucas tomase outra decisión, pero non a toma porque ten personalidade propia. Ben, e que tipo de personaxes son os que encontramos nesta novela? Dicía Borges que os homes sempre buscaron a afinidade cos troianos derrotados e non cos gregos vitoriosos. E é un pouco iso, non? Tamén porque na literatura buscamos o noso reflexo, estamos falando de nós. E efectivamente, aquí os protagonistas da nosa historia son vencidos. O noso veciño, o noso irmán, calquera persoa, non? Que está ao redor de nós. Aínda que estes vencidos desta novela
sí que teñen un alento de esperanza. E aquí está a interferencia do escritor creando unha expectativa de futuro e de esperanza, porque na realidade non sempre as cousas rematan ben, e eu diría que neste caso sí que rematan ben, por lo tanto, eu quero pensar que hai esa intención de enviar unha mensaxe de esperanza, non? E de que exista xustiza, que neste caso é unha xustiza moi poética. Pois iso é unha novela de personaxes, unha serie de personaxes que están como en roda ao redor do que é o fulcro, a primeira personaxe que aparece, que é Lucas Mariano, non? Que é co que se abre a novela. E, bueno, Lucas ten así unha especie de descenso aos infernos e logo sae deses infernos, non? E nese traxecto pois, vamos coñecendo unha serie de persoas, pois o comisario que en contra do esperado acaba por empatizar con este desgraciado, un desgraciado que é un desgraciado coñecido, o sea, non terá 30 anos, 24, traballaba na construcción, veu a crise, quedou sen traballo, non ten diñeiro e, bueno, decir, ademais, claro, esa situación de falta de traballo e esa situación económica fai que incluso se converta nun desafiuzado social, non? Decir, porque todo o mundo rexeita. Al final todo o mundo acaba rexeitando. E este home, pois nada, acaba no cárcere, pois, como xa temos lido nos periódicos, por non poder pagar un café. Entón, pero aí, contra pronóstico, o comisario é un tipo empático. Eu creo que cando se topa aquel homeriante, o que pensa é na súa filla que lle levaron as drogas, non? E entonces digamos que é quen lle pon na man a moeda coa que lle permite sair adiante. E este Lucas se convirte nun traballador transfronteirizo. Pero non nun traballador transfronteirizo calquera, non ven as obras do AVE, nin ven a facer a ponte de Rande, ten máis sorte ca iso, bueno, opta para traballo, e tamén tomará contacto con persoas como Carmen ou como Don García, que van a mudar o seu futuro, non? Pero, bueno, hai máis persoas, el deixa o mundo atrás, non? O mundo de Marisa, que é vítima dun feminicidio, o mundo do Orelludo, que é unha personaxe que ocupa pouco espazo, pero eu creo que é moi significativa, porque aparenta ser un vagabundo. Aparenta que, bueno, que está alcoholizado. En realidad está se refuxiando. É unha persoa con estrés postraumático por causa da guerra e bueno, ten ese refuxio, non? Ese disfraz diante da sociedade para protexerse. E encontramos na novela pois, o que podemos encontrar en calquera localidade, non? Un cura pederasta, un maltratador, que é o maltratador da irmá do protagonista, un especulador, en fin, moitas personaxes que construen un mundo que é o noso mundo, é o mundo no que vivimos, non? Houve unha cosa que me chamou a atención, chamoume tanta atención, eu creo que me obsesionei un pouco con ese tema, non? Porque cheguei a facer un esquema, que foi a estrutura da novela. Porque ten unha estrutura moi marcada. Todos os capítulos comezan falando dunha personaxe. Realmente casi que comezan así. Don García, Marisa, é a primeira palabra do capítulo, non? Entón sempre é esa estrutura, unha estrutura de presentación de unha personaxe e logo esa historia que vai con esa personaxe, non? Endi, nese texto introductorio, nese prólogo, que cando comezou a escribir a novela el tiña outro obxectivo, pero que finalmente hai un tema, que é o tema da realidade política de Galiza, que non o pode esquivar, entón enfronta, non? E efectivamente é o que dá lugar a que esteamos diante dunha novela escrita en portugués e que, por tanto, ten como primeiros destinatarios os portugueses e as portuguesas, pero que lles explica no medio dunha historia, como se explica todo en literatura, non? Hai unha estrutura recorrente na literatura, da que gusto especialmente, e que encontramos en moitísimas novelas, e ás veces cando falamos das grandes obras literarias, estamos falando dunha historia de amor que nos está contando o que está sucedendo na sociedade nese momento, porque está contextualizada nun momento social determinado. Aquí non hai unha historia de amor. Bueno, sí, hai unha historia de amor, tamén. Sí, pero, bueno, non está tan en primeiro plano.
Sí. Quero dicir, é unha historia de amor, pero non está tan en primeiro plano, non? Como, porque, xa digo, hai esa estructura de historias que a historia de amor é central. E ti tes que reparar en todos os detalles que a rodean para ver que efectivamente hai un trasfondo, non? Aquí non é así. Pero hai tamén unha historia de amor. Ou máis de unha. Porque hai máis de unha. E entón, é dicir, hai unha historia, pero dentro desa historia hai tamén unha tese e unha vontade, eu digo unha vontade pedagóxica, que está moi ligado pois o que é o labor sindical tamén, somos, en fin, se cal sexa o noso sector, sempre intentamos facer pedagogía, esa é a nosa realidade. E neste caso, pois, efectivamente, non se deixa de lado que é a realidade galega, xa que o protagonista ven a Galiza, quen somos as galegas, quen somos os galegos, e, bueno, pois evidentemente se fala do nacionalismo galego, non? E iso ten que ver con ese tender pontes. Pontes no espazo e pontes no tempo. No día en que Lucas Mariano foi preso, xuvía. A novela empeza así. E xa comezamos a descender, non? Xa vos decía que é unha personaxe desafiuzada e, bueno, pues nos volvemos a encontrar nesta situación do traballador transfronteirizo que volver a falar da emigración, que tristemente volve a ser un dos problemas recurrentes da nosa sociedade hoxe por hoxe, que lle está afectando tremendamente a mocidade, e a unha mocidade que xa non é a mocidade de outrora, porque antes podías dicir que non tiñan formación, que non tiñan saída, e entón acababan emigrando. Pero agora son xustamente os que teñen a maior formación. Teñen estudos, están formados, pero non encontran unha vía de sair aquí, e tanto en Galiza como en Portugal escollen a vía de emigrar, e logo, bueno, pues, así estamos hoxe por hoxe, non? Entón hai tres lugares que se interrelacionan desde o pasado e cara ao futuro, que é Ponte do Lima, de onde parte o noso protagonista, que ven a Vigo, pero tamén está América. Entón, se vos dades conta, estamos falando de tres espazos que se van a unir a través das pontes da literatura e que están, nos dous casos, separados por abismos acuáticos, se xa nun caso un río cunha lenda, se xa no outro un océano. Entón Lucas, que está unindo esos mundos, pero el que quere abandonar o mundo de Ponte do Lima, o mundo de Ponte do Lima non o abandona el, non? Entonces, a estrutura da novela está moi marcada, xa digo, é dicir, o comezo, os 5 primeiros capítulos é a presentación deste protagonista, a continuación, os capítulos seguintes empezan a falar das personaxes que o rodean, que son do mundo de Ponte do Lima, e na metade do libro se produce o conflito, o punto de inflexión, o que o cambia todo, e é un feminicidio. E un asasinato para encubrir o feminicidio. Entón, cando iso sucede, a novela continúa, hai unha resolución provisional a ese conflicto, e o espazo comeza a intercalarse, o espazo Ponte do Lima, o espazo Vigo, comeza a intercalarse porque a vida de Lucas cambia completamente, e incluso a relación que mantén coa primeira persoa que coñece chegar aquí tamén cambia. Todo muda. É dicir, aí na metade do libro hai un feminicidio, ese feminicidio cambiou todo. Absolutamente. Hai, ademais, xa digo, un momento de tránsito que nos leva, pois, a 2 capítulos que están nas 3/4 partes do libro, que é, digamos, eu aquí é o que lle dediquei máis espazo cando escribín, que é esa parte máis pedagóxica, non? Bueno, quería lervos aí un par de frases que son esta segunda, cando inicia a segunda parte, que el comeza dicindo: en síntese, desexaba que a lenda do río Letes fose verdadeira e lle apagase da memoria as recordações do que de mau ficar na outra margem, tudo o que do horrível tiñan sido os 2 últimos anos de súa vida. El quere esquecelo todo. Mais, e ademais, di no último capítulo dese bloque:
Tiñase separado da vida de miseria que vivera en Ponte da Lima. Abandonara o viño reles e voltara aos libros. Dentro da informalidade, vestía con elegancia, frecuentaba cinemas e teatros, era respeitado polo seu traballo e pelas súas ideas, en fin, pasara a ser outra persoa. Entón, Lucas é outra persoa, xa. E aí aparece Don García. Eu non sei se Florival era consciente cando lle puso o nome a personaxe de que para os galegos iso ten un significado, ou pode telo, Non sei. que é o rei Don García. Non. E claro, pero é que Podía dizer que sim, mas mentira. Mentira. pois vivan as casualidades literarias. Non. Esta personaxe ten o nome dun rei Eu sei. que bueno, pois Mas entonces non, a mí me chamou a non, atención non desde foi, logo. non foi. Porque aí está a outra ponte importante. É dicir, tamén é certo que estes dous capítulos, que son os máis extensos que existen na novela, é un longo diálogo, é a parte máis filosófica, máis ensaística, ten unha función, aí aparece o sindicalista con vontade pedagóxica para seguir transformando a sociedade, e ten varias funcións. A primeira, que se solapan, non? A primeira é que no sur coñezan o norte, e que cando dicimos Galiza saiban a que nos referimos, e que cando eu digo que son galega ou atravesar o Miño saiban o que estou dicindo. Mas hai outra cuestión, non? Algo que nos preocupa, non vos coñezo a todos, pero a algunhas das persoas que estades aquí, que estamos aquí, sí que nos preocupa, non? Que ese individualismo que campa as súas anchas nos últimos tempos, ese descrédito da vida de compromiso, o descrédito da política, o descrédito da entrega social, e iso está ao fondo da cuestión tamén, non? Por tanto, ese diálogo tan extenso dentro da novela ten varias funcións. E para mí, por iso digo que a novela é tender pontes, porque tamén tende pontes neste sentido, e está conectando xeracións, non? De feito, xerações tão distantes, vividas en épocas que en nada se poderían comparar, mas tão próximos un do outro, non? Superar o descoñecemento, claro, porque na realidade o que sucede é que temos unha xeración que tivo unha vida, estamos falando de persoas que loitaron contra o fascismo, que tiveron que exiliarse, que tiveron que fuxir da súa realidade social, eran os deserdados dos que falamos hoxe nos telexornais, cando falamos da xente que fuxe de Siria ou que colle ou que atravesa desde África, non? Claro, pero o vemos en presente, non vemos o pasado, non vemos que no pasado iso tamén sucedeu, que lle afectou a persoas da nosa familia, e que aí houve un compromiso e houve unha loita política que nos trouxo a este presente. Agora volve a ser malo, pero nun momento determinado houve cosas que foron positivas e que permiten que, por exemplo, un Lucas Mariano sexa unha persoa que ten afección á lectura e que nun momento determinado, coa súa intelixencia, é capaz de, sin ter ao mellor demasiada formación, pois desenvolver moi ben o seu posto de traballo, non? Entonces, bueno, eu creo que é unha parte importante da novela, aínda que cambia un pouco o ton da novela, porque dese romance no que van sucedendo cousas, pasamos a un plano máis lento, porque é unha conversa na que é unha conversa que é máis densa, porque tamén hai moita transmisión de ideas, non? E a partir de aí xa descendemos cara ao final, xa digo un final que é de xustiza poética, de optimismo e esperanza, porque a pesar de que haxa algún morto, hai mortos que teñen que morrer, verdad? Hai xente que ten que morrer, e ten que morrer como ten que morrer, e queda tamén algunha incógnita absolutamente necesaria para que pechemos a novela co ánimo correspondente. E a última ponte, o epílogo é, para min, a última ponte, que é a aceptación do legado, por fin, non? Eu creo que podo dicir isto sin desvelarlles o final da novela, pero para deixarlles aí, decir, hai varias pontes en varias direccións e en varios planos, no espazo, no tempo e no pensamento tamén. Entón, nese sentido, moi positiva, que decir, é unha chamada a esperanza, non?
E eu creo que, efectivamente, pois temos que felicitarnos, non? De poder ter hoxe... Na CIGA debemoslle moitas cousas, non? Grazas á súa intervención, pois nós conseguimos estar no lugar que nos correspondía, nin máis nin menos. Pero eu creo que tamén nos temos que felicitar de que no mundo existen persoas como Florival que entenden que a vida tamén é responsabilidade. Temos unha responsabilidade histórica, temos un compromiso, non? E que, bueno, pois podemos todos contribuir da forma que saibamos mellor. Pode ser na loita política, pode ser na loita sindical, pode ser na loita cultural. E agora que Florival xa non está activo nese traballo sindical de primeira liña, que seguro que de segunda liña sí que está, pois sí que está noutra fronte, non? Eu non quería rematar sen comentar unha cuestión, non? Eu falei do valor pedagóxico de unha parte importante da novela, a pesar, xa digo, dese cambio de ritmo que supón, non? Pero é que a literatura tamén é iso. Seguramente en algún momento a mí mesma me escoitastes dicir que a literatura tamén ten que servir para transformar a sociedade. A ver, non vai facer a revolución, iso nunca, iso facemos as persoas e as ideas. Pero sí que nos pode axudar a pensar, non? Porque ti podes facer literatura limitándote a reproducir o que está fora, limitándote a mirarse máis, ou podes intervir. Florival intervén. Quer decir, sírvese da ficción para intervir na realidade e crear esperanza. E de alguna maneira a literatura ten que ter esa función, a función de intervir socialmente, permitindo primeiro a reflexión, polo tanto pensamento crítico, e despois tamén permitindo soñar para poder resistir e para poder vencer. Eu xa dicía que ademais, bueno, pois logo está... Entón, o valor pedagóxico é algo, é que a semana pasada estivemos aquí falando do centenario da Asamblea de Lugo e, por exemplo, a primeira Asamblea Nacionalista, que é algo que parte das Irmandades da Fala, para as Irmandades da Fala o valor pedagóxico da arte e da literatura en concreto era unha cuestión que estaba clarísima. E efectivamente, é dicir, hai moitas obras que hoxe consideramos obras de arte porque pasaron a proba vou decir empatía e entón o digo mal, e como teño aquí a palabra, pero non sei onde, da entropía literaria, perdón. Pasaron a proba da entropía literaria, quere decir que siguen dialogando co momento actual, ese é o valor literario dunha obra, que dialogue con cada tempo que lle toque vivir. Hai obras que prevalecen séculos, porque aínda que se escribiran no século XV, dialogaban co século XV, pero siguen dialogando hoxe, con nós, que non somos do século XV. Entonces, digo, as obras de hai 100 anos teñen esa particularidade. Dialogaban coa sociedade daquel momento, pero tamén dialogan con nós. E en algúns casos son obras mandadas a escribir por encargo. Son obras que teñen un criterio pedagóxico principal porque pretenden, naquel caso, formar o pobo galego para que coñeces a súa propia historia, por exemplo. Entón, quero decir que, bueno, que eso é literatura tamén, non? E debe formar parte da literatura. E nada, pois agradecerlle que despois do 65 eu estuve facendo contas, e o primeiro libro que de 2010 con 65 anos cumpridos. Vaya libro por ano, máis ou menos. E, bueno, eu creo que ten que ver con esta resposta que deu nunha entrevista que lle fixeron cando abandonaba a dirección do sindicato, e a súa resposta foi: a miña causa continúa, apenas vou mudar a miña forma de intervención. E entón, eu agradezolle que así o faga. Muito obrigado. Pois, toca-me agora também dizer qualquer coisa. Não queria não vos queria fazer perder muito tempo, mas agradecer ao Moncho, agradecer sinceramente a um amigo que me ajudou muito na percepção deste problema, porque estas coisas não nascem de geração espontânea, quer dizer, tem que haver sempre
um ponto de partida, algo que nos mostra o caminho. E eu conto uma história que depois já vou contar. Agradecer à Marta, sinceramente, as palavras e a leitura atenta que fez no livro. E à livraria Carta Bom por nos ter proporcionado este momento, e a todos vocês estarem aqui presentes. Eu um dia dei com o Moncho em Geneve, já depois de o conhecer, já éramos amigos, e estávamos à espera para jantar, e o Moncho saiu à hora que todos saímos, que era a que tínhamos que sair da sessão da Organização Internacional do Trabalho, e com a mala andava a fazer trabalho político junto dos patrícios galegos em Geneve, porque era tempo de eleições. E eu, naquela altura, ainda estava a meio caminho da aprendizagem desse complexo mundo, que são as relações entre nações e depois entre as diversas organizações políticas, sociais, de cada uma delas. Não tinha apreendido bem ainda, e foi nessa noite, a conversar o que é que ele andava a fazer, que eu tomei realmente consciência de que algo de grande, mesmo que não confundam, eu não estou a exagerar na palavra, algo de grande havia ali que me estava a escapar. E nestas, é como ele diz, eu sou curioso, e fui à procura de saber, de compreender, e portanto este problema, o meu contacto com este problema, e depois a defesa acérrima que fiz, porque é verdade o que ele diz, a defesa acérrima que fiz da aceitação da SIG galega nos diversos espaços internacionais, a que eu acho que tem direito, e que tem direito não é porque o Moncho era meu amigo, tem direito não é porque a causa seja romântica, não, tem direito porque até tem representatividade. E, em alguns casos, mais representatividade do que aqueles que recusam a presença da SIG da Galiza naqueles espaços. E, portanto, isto para mim começou a ser uma revolta, depois de perceber, contra a intolerância. E nós falávamos disso ao almoço. Também a CGTP foi vítima de intolerância durante 13 anos. As organizações da antiga Confederação Internacional dos Sindicatos Livres não aceitavam a adesão da CGTP à Confederação Europeia de Sindicatos. 13 anos de luta contra a intolerância, contra a recusa mais abjeta, sem fundamento da nossa presença ali. Era medo. Só mais tarde é que eu percebi. Eles tinham medo. E então faziam essa ação política de recusa. E eu, como não gostei do que me fizeram, também não gosto que façam aos outros. Não é? E então meti-me nesta cruzada, digamos, de fazer perceber a existência de uma realidade que, como realidade, tinha que ser, no mínimo, discutida. Portanto, não há aqui, para além desta... Porque eu acho que isso também era a minha obrigação. Eu tinha esse dever de fazer, de desenvolver essa ação. Não só com a SIG, ele sabe, com a LSDVs do País Basco. Portanto, era foi o mesmo problema. Não é? E, portanto, com todos aqueles que, excluídos de um espaço que é o seu também, eu não aceitava e achava que era o meu dever. E acho que desenvolvi, não sei se bem se mal, em alguns casos com êxito, no outro caso, nesse último sem êxito, mas nunca me cansei de fazer isso. E, portanto, esta história da intolerância foi o que me encaminhou a partir de determinada altura, porque, na verdade, eu, quando comecei a escrever o livro, eu não queria falar, quer dizer, não queria, eu não tinha pensado sequer em falar da Galiza. E o título do livro mudou
aí sim já por razões históricas, o título porque o título inicial era Lima do Esquecimento, e depois passou para as pontes do Rio Letes, já no fim. E porquê é que passou para as pontes do Rio Letes? Por causa disso que a Marta disse, né? As pontes no tempo, o espaço, entre gerações, mas também sobre o rio. Porque o homem que passou o Lima, esse tal Cássius Brutus Június, foi o mesmo que chegou à Galiza, que já tinha vencido a Batalha do Douro antes de chegar a Ponte Lima. E quando chegou à Galiza, foi aquele que se atemorizou por ver o mar a cair para ver o sol a cair no oceano, e voltou apressadamente para Roma. Em todo o caso, ele era procônsul. Eu digo que era centurião, também era, mas ele era mais do que centurião, e ficou com o cognome do Galaico. O cognome deste general era o Galaico, não é? E eu comecei a ver isto e digo assim, caramba, há aqui uma afinidade entre o Letes. Este homem também tem uma ponte, também estabelece uma ponte entre, neste caso, Ponte Lima e a Galiza. Não é? E então mudei, de facto, o nome. Aí sim tem sentido, digamos, histórico, não é? Foi adaptado. Eu tinha um editor, depois cortámos, editou o meu segundo livro, e era para editar este, e depois não chegámos a acordo, e ele dizia-me que este título era demasiado complexo, pá, era muito intelectualizado, pá, você não faça isso, pá, ninguém vai perceber o que é isso, lá, não é? Ninguém vai perceber o que é isso, os pontos de regulares. Mas eu sou, quando penso numa pessoa determinado, e não, é este o título por causa disto que acabei de dizer. Dizer também, para não perder muito tempo, que estas personagens são quase todas, não assim, mas eu conhecia esta gente toda. O padre, o cura, como tu dizes, pedófilo, era um padre de uma freguesia de Ponte Lima. Eu conhecia esse padre. E foi a minha sogra, a mãe da minha mulher, que me denunciou o que ele fazia às jovens, que lhe fez a ela também, não é? Às jovens lá na sacristia. E foi o que me pôs a perorar sobre a questão da confissão, um instrumento poderoso que a confissão significa para gente que quer manipular o universo sobre o qual tem o poder. Este padre existiu, não matou, que se saiba, não é? Mas eu juntei aqui outro que matou, que não sei se aqui teve repercussões, mas em Portugal teve um impacto muito grande durante bastante tempo, que era o padre Frederico, que fugiu para a Madeira, daí este ter fugiu para o Brasil, assim é que ele era da Madeira e fugiu para o Brasil, daí este ter fugido para a Venezuela, não é? Portanto, juntei os dois, ou seja, também conheci este padre, conheci o vagabundo, o homem que dizia filosoficamente, com um ar, só quem passou o bujador é que sabe. Era uma coisa que sem sentido nenhum, mas ele pontuava todas as suas conversas, que eram poucas, porque eu falava pouco, mas ele pontuava todas as suas conversas com esta tirada filosófica. Só quem passou o bujador é que sabe. E aquilo ficou-me, eu era criança, e aquilo ficou-me sempre na memória, e um dia hei de pôr o vagabundo só quem passou o bujador é que sabe, numa personagem. Portanto, está aí. E o resto são as personagens de hoje descomprometidas inicialmente, mas capazes de, quando a inteligência é posta ao serviço
digamos, da causa, de ser capazes de se mobilizarem, não é? Apesar de toda a resistência, de todos os traumas, de tudo isso, não é? O problema da violência familiar, o problema da droga, o problema do desemprego, a imigração a salto. Eu conheço, tanto que lhe agradeço no livro, não é? Conheço um dos protagonistas desta epopeia, que era vir de Portugal, passar o Rio Minho e depois vir aqui por Vigo, onde havia passadores que os agrupavam em grupos de 20, 25 e que os levavam até França, não é? Gente, alguns deles de pé descalço, porque era gente do campo, gente que fugia da miséria, da fome, da pobreza, também alguns da repressão fascista que existia na altura, gente que eu conheci, mas conheci outros, que não pus aí todos, porque não foram tão rigorosos no relato da viagem como esse homem de Vascões, pé de Paredes de Coura, como esse homem foi. É familiar de um familiar da minha mulher e eu fui ter com ele por causa disso. De qualquer maneira, tudo gente que realmente existiu. E depois há esta preocupação, sim, é verdade, já me disseram isso mais que nos outros livros, a mesma coisa, que eu tenho este traço e acho que não o vou perder, nem me preocupo por tê-lo. Este traço de explicar, porque numa assembleia sindical, se ninguém me percebe o que é que eu quero dizer, por mais que eu grite, não dá. Eu tenho que perceber a mensagem que eu ali levo, não é? E então tem que ser tudo bem explicado para gente que muitas vezes está totalmente fora do esquema. Porque o facto de ser trabalhador não lhe confere automaticamente consciência de classe. Não é? Ela tem que se adquirir no contacto com os problemas, com a luta, com a exploração, com isso tudo. Não é? De modo que tenho esse traço, acho que sim, que é esta preocupação de explicar aquilo que eu ouço repetidamente. Até gente que escreve, gente que tem a obrigação de saber destrinçar este drama todo que se vive no Estado espanhol. Quer dizer, um catalão eu falo de um catalão porquê? Por causa de todo o problema que tem havido na Catalunha, e isso é uma conversa recorrente em todos os espaços onde se juntam pessoas, umas com mais conhecimento, outras com menos conhecimento, e das pessoas quase todas que eu conheço, algumas intelectualmente bem desenvolvidas, com um intelecto bem trabalhado, bem cheio de informação e de conhecimento, não aceitam, não compreendam, logo não aceitam a questão do catalão é catalão e não é espanhol. Não aceitam. E não percebem porque é que a Catalunha quer sair do Estado espanhol. E se eu digo Estado espanhol, também é outra incompreensão, porque é Espanha. Qual Estado espanhol? É a Espanha. Querem sair de Espanha. E então tive realmente, lá está, porque as personagens, mas isto foi-se ligando tudo, eu estava a escrever, eu não faço uma estrutura, há quem faça uma estrutura, não é? Eu agora vou fazer um romance sobre o contrabando, que é o que eu acabei agora de fazer. Na raia, mais uma vez, na raia. Só que é Extremanha, é na Extremadura. E agora vou fazer, capítulo 1 é isto, depois o capítulo 2... Não, eu não faço isso. Eu ponho-me a escrever e aquilo vem à cabeça e de repente aquilo começa a ficar muito monótono e eu digo assim, tenho que matar alguém para dar aqui um pouco mais de vivacidade ao texto, para prender mais o leitor. O simples facto de matar alguém que tem que ter, obrigatoriamente, matar alguém não é uma coisa normal. Portanto, tem que ter por trás todo
toda uma explicação, todo um enredo que eu tenho que criar na altura. Tenho que inventar. E assim eu me encaminhei para aqui quase distraído, por falta de assunto. O que é que este tipo vai fazer? Vai para ali. E a partir daí começo, pronto, atravessou a ponte e comecei a trabalhar sobre isto. E com essa preocupação de deixar para os portugueses, que não para os galegos, para os portugueses que lerem o livro, deixar a mensagem de que há uma realidade que tem que ser conhecida, tem que ser respeitada e depois pode-se concordar ou não, isso é outra coisa. Isso é outro problema. Agora, simplificar, como eu ouço repetidamente, os galegos não querem ser espanhóis, eles querem ser portugueses. E pronto, e ali tento explicar que não é assim, não é? E porquê é que não é assim. Não sei se consigo, se não, acho que menos mal. Menos mal. Como princípio não está mal, acho eu. Não. Tento explicar porque é que é assim, as afinidades linguísticas. Portanto, usaste uma expressão lindíssima. Portanto, somos duas variantes da mesma língua, é verdade. Não é? A separação deu-se já no século XV, salvo erro. 12 ou 15, 14 para 15. Não é? Que se dá a separação dessas duas variantes. Mas não são mais do que isso. São duas variantes da mesma língua. Portanto, tento explicar isso para as tais pessoas que eu sei que vão ler o livro, porque são pessoas que leem, são pessoas e explotar o tal debate, porque a função de um livro também é essa. É pôr as pessoas a pensar, a discutir, não é? E depois concordam ou não concordam, repito, estou-me a repetir, mas discutem, informam-se, ficam a saber, pelo menos ficam a saber que não é assim. Não é? Coisas demasiado simplificadas não são de aceitar, quer dizer, há que debater, ir ao fundo das questões e este é o meu modestíssimo contributo para aquilo que é, suponho que para a maioria, não é? Um ideal nobre, muito nobre, e que ali se procura dimensionar com respeito, com o tamanho que tem, não é? Para terminar, dizer só, eu tive a preocupação até de alguma, como é que é dizer, de algum distanciamento da minha parte. Eu criei 3 personagens, que era uma nacionalista, uma que votava PP e que era espanholista acérrima, e outra que diz, está bem, isso está tudo muito bem, mas eu sou galega também, mas também sou espanhola. Portanto, 3, suponho que sejam as 3 realidades que coexistem aqui na Galiza, não é? Portanto, lá estão as 3 personagens que uma tem um diálogo mais aceso com a outra é a espanholista, é só mais por subentendidos, não é? Mas tive essa preocupação e acho que isso vai ajudar algumas pessoas a compreenderem, e acho que é um contributozinho pequenino, mas um contributo de qualquer maneira para esta vossa luta e para perseguirem este ideal e, se possível, com mais alguns adeptos ou pelo menos apoiantes do lado de lá da ponte, do lado de lá da ponte. Se alguém quer perguntar algo aqui ao protagonista, está a vista. Quer algún esclarecimento, alguna opinión, non sei, calquera cousa, senón pois levantamos o acto, agradecendo máis unha vez a vosa presenza a todos, a todas, e, como non, a Gonzalo e a Maribel, e, por suposto, a Marta. Se xa nun caso un río cunha lenda, se xa no outro un océano. E
entón Lucas, que está unindo os seus mundos, pero el que quere abandonar o mundo de Ponte do Lima, o mundo de Ponte do Lima non o abandona el, non? Entonces, a estrutura da novela está moi marcada, xa digo, é dicir, o comezo, os 5 primeiros capítulos é a presentación deste protagonista, a continuación, os capítulos seguintes empezan a falar das personaxes que o rodean, que son do mundo de Ponte do Lima, e na metade do libro se produce o conflito, o punto de inflexión, o que o cambia todo, e é un feminicidio. E un asasinato para encubrir o feminicidio. Entón, cando iso sucede, a novela continúa, hai unha resolución provisional a ese conflicto, e o espazo comeza a intercalarse, o espazo Ponte do Lima, o espazo Vigo, comeza a intercalarse porque a vida de Lucas cambia completamente, e incluso a relación que mantén coa primeira persoa que coñece chegar aquí tamén cambia. Todo muda, é dicir, aí na metade do libro hai un feminicidio, ese feminicidio cambiou todo, absolutamente. Hai, ademais, xa digo, un momento de tránsito que nos leva, pois, a 2 capítulos que están nas 3/4 partes do libro, que é, digamos, eu aquí é o que lle dediquei máis espazo cando escribín, que é esa parte máis pedagóxica, non? Bueno, eu quería lervos aí un par de frases que son esta segunda, cando inicia a segunda parte, que el comeza dicindo: en síntese, desexaba que a lenda do río Letes fose verdadeira e lle apagase da memoria as recordações do que de mau ficara na outra margem, tudo o que do horrível tiñan sido os 2 últimos anos de súa vida. El quere esquecelo todo, mas, e ademais, di no último capítulo dese bloque: tiñase separado da vida de miseria que vivera en Ponte da Lima, abandonara o viño reles e voltara aos libros, dentro da informalidade, vestía con elegancia, frecuentaba cinemas e teatros, era respeitado polo seu traballo e pelas súas ideas, en fin, pasara a ser outra persoa. Entón, Lucas é outra persoa, xa. E aí aparece Don García. Eu non sei se Florival era consciente cando lle puso o nome a personaxe de que para os galegos iso ten un significado, ou pode telo, Non sei. que é o rei Don García. Non. E claro, pero é que Podía dizer que sim, mas mentia. Mentia. pois vivan as casualidades literarias. Sí, non. Esta personaxe ten o nome dun rei Eu sei. que bueno, pois entonces a mí me chamou a atención desde logo. Non foi. Porque aí está a outra ponte importante. É dicir, tamén é certo que estes 2 capítulos, que son os máis extensos que existen na novela, é un longo diálogo, é a parte máis filosófica, máis ensaística, ten unha función. Aí aparece o sindicalista con vontade pedagóxica para seguir transformando a sociedade, e ten varias funcións. A primeira, que se solapan, non? A primeira é que no sur coñezan o norte, e que cando dicimos Galiza saiban a que nos referimos, e que cando eu digo que son galega ou atravesar o Miño saiban o que estou dicindo. Mas hai outra cuestión, non? Algo que nos preocupa, non vos coñezo a todos, pero a algunhas das persoas que estades aquí, que estamos aquí, sí que nos preocupa, non? Que ese individualismo que campa as súas ansias nos últimos tempos, ese descrédito da vida de compromiso, o descrédito da política, o descrédito da entrega social, e iso está ao fondo da cuestión tamén, non? Por tanto, ese diálogo tan extenso dentro da novela ten varias funcións. E para mí, por iso digo que a novela é tender pontes, porque tamén tende pontes neste sentido, e está conectando xeracións, non? De feito, gerações tão distantes, vividas em épocas que em nada se poderiam comparar, mas tão próximos um do outro, non? Superar o descoñecemento, claro, porque na realidade o que sucede é que temos unha xeración que tivo unha vida. Estamos falando de persoas que loitaron contra o fascismo, que tiveron que exiliarse,
que tiveron que fuxir da súa realidade social, eran os deserdados dos que falamos hoxe nos telexornais, cando falamos da xente que fuxe de Siria ou que colle ou que atravesa desde África, non? Claro, pero o vemos en presente, non vemos o pasado, non vemos que no pasado iso tamén sucedeu, que lle afectou a persoas da nosa familia, e que aí houve un compromiso e houve unha loita política que nos trouxo a este presente. Agora volve a ser malo, pero nun momento determinado houve cosas que foron positivas e que permiten que, por exemplo, un Lucas Mariano sexa unha persoa que ten afección á lectura e que nun momento determinado, coa súa intelixencia, é capaz de, sin ter ao mellor demasiada formación, pois desenvolver moi ben o seu posto de traballo, non? Entonces, bueno, eu creo que é unha parte importante da novela, aínda que cambia un pouco o ton da novela, porque dese romance no que van sucedendo cousas, pasamos a un plano máis lento, porque é unha conversa na que é unha conversa que máis densa, porque tamén hai moita transmisión de ideas, non? E a partir de aí xa descendemos cara ao final, xa digo, un final que é de xustiza poética, de optimismo e esperanza, porque a pesar de que haxa algún morto, hai mortos que teñen que morrer, verdad? Hai xente que ten que morrer, e ten que morrer como ten que morrer, e queda tamén algunha incógnita absolutamente necesaria para que pechemos a novela co ánimo correspondente. E a última ponte, o epílogo é, para min, a última ponte, que é a aceptación do legado, por fin, non? Eu creo que podo dicir isto sin desvelarlles o final da novela, pero para deixarlles aí, decir, hai varias pontes, en varias direccións e en varios planos, no espazo, no tempo e no pensamento tamén. Entón, nese sentido, é moi positiva, que decir, é unha chamada a esperanza, non? E eu creo que, efectivamente, pois temos que felicitarnos, non? De poder ter hoxe... Na CIGA debemoslle moitas cousas, non? Grazas á súa intervención, pois, nós conseguimos estar no lugar que nos correspondía, nin máis nin menos. Pero eu creo que tamén nos temos que felicitar de que no mundo existen persoas como Florival que entenden que a vida tamén é responsabilidade. Temos unha responsabilidade histórica, temos un compromiso, non? E que, bueno, pois, podemos todos contribuir da forma que saibamos mellor. Pode ser na loita política, pode ser na loita sindical, pode ser na loita cultural, e agora que Florival xa non está activo nese traballo sindical de primeira liña, que seguro que o de segunda liña sí que está, pois sí que está noutra fronte, non? Eu non quería rematar sen comentar unha cuestión, non? Eu falei do valor pedagóxico de unha parte importante da novela, a pesar, xa digo, dese cambio de ritmo que supón, non? Pero é que a literatura tamén é iso. Seguramente en algún momento a mí mesma me escoitastes dicir que a literatura tamén ten que servir para transformar a sociedade. A ver, non vai facer a revolución, iso nunca, iso facemos as persoas e as ideas. Pero sí que nos pode axudar a pensar, non? Porque ti podes facer literatura limitándote a reproducir o que está fora, limitándote a mirarse máis, ou podes intervir. Florival intervén. Quer decir, sírvese da ficción para intervir na realidade e crear esperanza. E de alguna maneira a literatura ten que ter esa función, a función de intervir socialmente, permitindo primeiro a reflexión, polo tanto, pensamento crítico, e despois tamén permitindo soñar para poder resistir e para poder vencer. Eu xa dicía que, ademais, bueno, pois, logo está... Entón, o valor pedagóxico é algo... É que a semana pasada estivemos aquí falando do centenario da Asamblea de Lugo e, por exemplo, a primeira Asamblea Nacionalista, que é algo que parte das Irmandades da Fala, para as Irmandades da Fala o valor pedagóxico da arte e da literatura en concreto era unha cuestión que estaba clarísima. E efectivamente, decir, hai moitas obras que hoxe consideramos obras de arte porque pasaron a proba vou decir empatía e entón o digo mal, e como teño aquí a palabra, pero non sei onde, da entropía literaria, perdón.
pasaron a prova de entropía literaria, quere decir que siguen dialogando co momento actual, ese é o valor literario dunha obra, que dialogue con cada tempo que lle toque vivir. Hai obras que prevalecen séculos, porque aínda que se escribiran no século XV, dialogaban co século XV, pero siguen dialogando hoxe, con nós, que non somos do século XV. Entonces, digo, as obras de hai 100 anos teñen esa particularidade. Dialogaban coa sociedade daquel momento, pero tamén dialogan con nós. E en algúns casos son obras mandadas a escribir por encargo. Son obras que teñen un criterio pedagóxico principal, porque pretenden, naquel caso, formar o povo galego para que coñecese a súa propia historia, por exemplo. Entón, quero decir que, bueno, que eso é literatura tamén, non? E debe formar parte da literatura. E nada, pois agradecerlle que despois do 65, eu estuve facendo contas, e o primeiro libro que de 2010 con 65 anos cumpridos. Vai a libro por ano, máis ou menos. E, bueno, eu creo que ten que ver con esta resposta que deu nunha entrevista que lle fixeron cando abandonaba a dirección do sindicato, e a súa resposta foi: a miña causa continúa, apenas vou mudar a miña forma de intervención. E entón, eu agradezolle que así o faga. Muito obrigado. Pois, toca-me agora também dizer qualquer coisa. Não queria não vos queria fazer perder muito tempo, mas agradecer ao Moncho, agradecer sinceramente a um amigo que me ajudou muito na percepção deste problema, porque estas coisas não nascem de geração espontânea, quer dizer, tem que haver sempre um ponto de partida, algo que nos mostra o caminho, e eu conto uma história que depois já vou contar. Agradecer à Marta sinceramente as palavras e a leitura atenta que fez do livro, e à livraria Carta Bom por nos ter proporcionado este momento, e a todos vocês estarem aqui presentes. Eu um dia dei com o Moncho em Geneve, já depois de o conhecer, já éramos amigos, e estávamos à espera para jantar, e o Moncho saiu à hora que todos saímos, que era a que tínhamos que sair da sessão da Organização Internacional do Trabalho, e com a mala andava a fazer trabalho político junto dos patrícios galegos em Geneve, porque era tempo de eleições. E eu, naquela altura, ainda estava a meio caminho da aprendizagem desse complexo mundo, que são as relações entre nações e depois entre as diversas organizações políticas, sociais, de cada uma delas. Não tinha apreendido bem ainda, e foi nessa noite, a conversar o que é que ele andava a fazer, que eu tomei realmente consciência de que algo de grande, mesmo que não confundam, eu não estou a exagerar na palavra, algo de grande havia ali que me estava a escapar. E nestas, é como ele diz, eu sou curioso, e fui à procura de saber, de compreender, e portanto este problema, o meu contacto com este problema, e depois a defesa acérrima que fiz, porque é verdade o que ele diz, a defesa acérrima que fiz da aceitação da SIG galega nos diversos espaços internacionais, a que eu acho que tem direito, e que tem direito não é porque o Moncho era meu amigo, tem direito não é porque a causa seja romântica, não, tem direito porque até tem representatividade, e em alguns casos mais representatividade do que aqueles que recusam a presença da SIG da Galiza naqueles espaços. E portanto isto para mim começou a ser uma revolta, depois de perceber, contra a intolerância. E nós falávamos disso ao almoço. Também a CGTP foi vítima de intolerância durante 13 anos.
as organizações da antiga Confederação Internacional dos Sindicatos Livres não aceitavam a adesão da CGTP à Confederação Europeia de Sindicatos. 13 anos de luta contra a intolerância, contra a recusa mais abjeta, sem fundamento da nossa presença ali. Era medo. Só mais tarde é que eu percebi. Eles tinham medo. E então faziam essa ação política de recusa. E eu, como não gostei do que me fizeram, também não gosto que façam aos outros. Não é? E então meti-me nesta cruzada, digamos, de fazer perceber a existência de uma realidade que, como realidade, tinha que ser, no mínimo, discutida. Portanto, não há aqui, para além desta... Porque eu acho que isso também era a minha obrigação. Eu tinha esse dever de fazer, de desenvolver essa ação. Não só com a SIG, ele sabe, com a LSDV do País Basco. Portanto, era foi o mesmo problema. Não é? E, portanto, com todos aqueles que, excluídos de um espaço que é o seu também, eu não aceitava e achava que era meu dever. E acho que desenvolvi, não sei se bem se mal, em alguns casos com êxito, no outro caso, nesse último sem êxito, mas nunca me cansei de fazer isso. E, portanto, esta história da intolerância foi o que me encaminhou a partir de determinada altura, porque, na verdade, eu, quando comecei a escrever o livro, eu não queria falar, quer dizer, não queria, eu não tinha pensado sequer em falar da Galiza. E o título do livro mudou, aí sim já por razões históricas, porque o título inicial era Lima do Esquecimento, e depois passou para as pontes do Rio Letes, já no fim. E porquê é que passou para as pontes do Rio Letes? Por causa disso que a Marta disse, né? As pontes no tempo, o espaço, entre gerações, mas também sobre o rio. Porque o homem que passou o Lima, esse tal Cássius Brutus Június, foi o mesmo que chegou à Galiza, que já tinha vencido a Batalha do Douro antes de chegar a Ponte Lima. E quando chegou à Galiza, foi aquele que se atemorizou por ver o mar a cair para ver o sol a cair no oceano, e voltou apressadamente para Roma. Em todo o caso, ele era procônsul. Eu digo que era centurião, também era, mas ele era mais do que centurião, e ficou com o cognome do Galaico. O cognome deste general era o Galaico. Não é? E eu comecei a ver isto e digo assim, caramba, há aqui uma afinidade entre o Letes. Este homem também tem uma ponte, também estabelece uma ponte entre, neste caso, Ponte Lima e a Galiza. É? E então mudei, de facto, o nome. Aí sim tem sentido, digamos, histórico, não é? Foi adaptado. Eu tinha um editor, depois cortámos, editou o meu segundo livro, e era para editar este, e depois não chegámos a acordo, e ele dizia-me que este título era demasiado complexo, pá, era muito intelectualizado, pá, você não faça isso, pá, ninguém vai perceber o que é isso, lá, não é? Ninguém vai perceber o que é isso, os pontos de regulares. Mas eu sou, quando penso numa pessoa determinado, e não, é este o título por causa disto que acabei de dizer. Dizer também, para não perder muito tempo, que estas personagens são quase todas, não assim, mas eu conhecia esta gente toda. O padre, o cura, como tu dizes, pedófilo, era um padre de uma freguesia de Ponte Lima. Eu conhecia esse padre. E foi a minha sogra, a mãe da minha mulher, que me denunciou o
que ele fazia às jovens, que lhe fez a ela também, não é? Às jovens lá na sacristia. E foi o que me pôs a perorar sobre a questão da confissão, um instrumento poderoso que a confissão significa para gente que quer manipular o universo sobre o qual tem o poder. Portanto, este padre existiu, não matou, que se saiba, não é? Mas eu juntei aqui outro que matou, que não sei se aqui teve repercussões, mas em Portugal teve um impacto muito grande durante bastante tempo, que era o padre Frederico, que fugiu para a Madeira, daí este ter fugiu para o Brasil, assim é que ele era da Madeira e fugiu para o Brasil, daí este ter fugido para a Venezuela, não é? Portanto, juntei os dois ou seja, também conheci este padre, conheci o vagabundo, o homem que dizia filosoficamente com um ar, só quem passou o bujador é que sabe. Era uma coisa que sem sentido nenhum, mas ele pontuava todas as suas conversas, que eram poucas, porque eu falava pouco, mas ele pontuava todas as suas conversas com esta tirada filosófica. Só quem passou o bujador é que sabe. E aquilo ficou-me, eu era criança, e aquilo ficou-me sempre na memória, e um dia hei de pôr o vagabundo só quem passou o bujador é que sabe, numa personagem. Portanto, está aí. E o resto são as personagens de hoje descomprometidas, inicialmente, mas capazes de, quando a inteligência é posta ao serviço da causa, de ser capazes de se mobilizarem, não é? Apesar de toda a resistência, de todos os traumas, de tudo isso, não é? O problema da violência familiar, o problema da droga, o problema do desemprego, a imigração a assalto. Eu conheço, tanto que lhe agradeço pelo livro, não é? Conheço um dos protagonistas desta epopeia, que era vir de Portugal, passar o Rio Minho e depois vir aqui por Vigo, onde havia passadores que os agrupavam em grupos de 20, 25 e que os levavam até França, não é? Gente, alguns deles de pé descalço, porque era gente do campo, gente que fugia da miséria, da fome, da pobreza, também alguns da repressão fascista que existia na altura, gente que eu conheci, mas conheci outros, que não pus aí todos, porque não foram tão rigorosos no relato da viagem como esse homem de Vascões, ao pé de Paredes de Coura, como esse homem foi. É familiar de um familiar da minha mulher e eu fui ter com ele por causa disso. De qualquer maneira, tudo gente que realmente existiu. E depois há esta preocupação, sim, é verdade, já me disseram isso mais que nos outros livros, a mesma coisa, que eu tenho este traço e acho que não o vou perder, nem me preocupo por tê-lo. Este traço de explicar, porque numa assembleia sindical, se ninguém me percebe o que é que eu quero dizer, por mais que eu grite, não dá. Eu tenho que perceber a mensagem que eu ali levo, não é? E então tem que ser tudo bem explicado para gente que muitas vezes está totalmente fora do esquema. Porque o facto de ser trabalhador não lhe confere automaticamente consciência de classe. Não é? Ela tem que se adquirir no contacto com os problemas, com a luta, com a exploração, com isso tudo. Não é? De modo que tenho esse traço, acho que sim, que é esta preocupação de explicar aquilo que eu ouço repetidamente. Até gente que escreve, gente que tem a obrigação de saber destrinçar este drama todo que se vive no Estado espanhol. Quer dizer, um catalão eu falo de um catalão porquê?
por causa de todo o problema que tem havido na Catalunha, e isso é uma conversa recorrente em todos os espaços onde se juntam pessoas, umas com mais conhecimento, outras com menos conhecimento, e das pessoas quase todas que eu conheço, algumas intelectualmente bem desenvolvidas, com um intelecto bem trabalhado, bem cheio de informação e de conhecimento, não aceitam, não compreendam, logo não aceitam a questão do catalão é catalão e não é espanhol. Não aceitam. E não percebem porque é que a Catalunha quer sair do Estado espanhol. E se eu digo Estado espanhol, também é outra incompreensão, porque é Espanha. Qual Estado espanhol? É a Espanha. Querem sair de Espanha. E então tive realmente, lá está, porque as personagens, mas isto foi-se ligando tudo, eu estava a escrever, eu não faço uma estrutura, há quem faça uma estrutura, não é? Eu agora vou fazer um romance sobre o contrabando, que é o que eu acabei agora de fazer. Na raia, mais uma vez, na raia. Só que é Extremanha, é na Extremadura. E agora vou fazer, capítulo 1 é isto, depois o capítulo 2... Não, eu não faço isso. Eu ponho-me a escrever e aquilo vem à cabeça e de repente aquilo começa a ficar muito monótono e eu digo assim, tenho que matar alguém para dar aqui um pouco mais de vivacidade ao texto, para prender mais o leitor. O simples facto de matar alguém que tem que ter, obrigatoriamente, matar alguém não é uma coisa normal. Portanto, tem que ter por trás toda uma explicação, todo um enredo, que eu tenho que criar na altura. Tenho que inventar. E assim, eu me encaminhei para aqui quase distraído, por falta de assunto. O que é que este tipo vai fazer? Vai para ali. E a partir daí começo, pronto, atravessou a ponte e comecei a trabalhar sobre isto. E com essa preocupação de deixar para os portugueses, que não para os galegos, para os portugueses que lerem o livro, deixar a mensagem de que há uma realidade que tem que ser conhecida, tem que ser respeitada e depois pode-se concordar ou não, isso é outra coisa. Isso é outro problema. Agora, simplificar, como eu ouço repetidamente, os galegos não querem ser espanhóis, eles querem ser portugueses. E pronto, e ali tento explicar que não é assim, não é? E porquê é que não é assim. Não sei se consigo, se não, acho que menos mal. Menos mal. Como princípio não está mal, acho eu. Não. Tento explicar porque é que é assim, as afinidades linguísticas. Portanto, usaste uma expressão lindíssima. Portanto, somos duas variantes da mesma língua, é verdade. Não é? A separação deu-se já no século XV, salvo erro. 14 ou 15, 14 para 15. Não é? Que se dá a separação dessas duas variantes. Mas não são mais do que isso. São duas variantes da mesma língua. Portanto, tento explicar isso para as tais pessoas que eu sei que vão ler um livro, porque são pessoas que leem, são pessoas e explotar o tal debate, porque a função de um livro também é essa. É pôr as pessoas a pensar, a discutir, não é? E depois concordam ou não concordam, repito, estou-me a repetir, mas discutem, informam-se, ficam a saber, pelo menos ficam a saber que não é assim. Não é? Coisas demasiado simplificadas não são de aceitar, quer dizer, há que debater, ir ao fundo das questões e este é o meu modestíssimo contributo para aquilo que é, suponho que para a maioria, não é? Um ideal nobre, muito nobre, e que ali se procura dimensionar com respeito, com o tamanho que tem, não é? Para terminar, dizer só, eu
tive a preocupação até de alguma, como é que é dizer, de algum distanciamento da minha parte. Eu criei 3 personagens, que era uma nacionalista, uma que votava PP e que era espanholista acérrima, e outra que diz, está bem, isso está tudo muito bem, mas eu sou galega também, mas também sou espanhola. Portanto, 3, suponho que sejam as 3 realidades que coexistem aqui na Galiza, não é? Portanto, lá estão as 3 personagens que uma tem um diálogo mais aceso com a outra, a outra, a espanholista, é só mais por subentendidos, não é? Mas tive essa preocupação e acho que isso vai ajudar algumas pessoas a compreenderem, e acho que é um contributozinho pequenino, mas um contributo de qualquer maneira para esta vossa luta e para perseguirem este ideal, e, se possível, com mais alguns adeptos ou pelo menos apoiantes do lado de lá da ponte, do lado de lá da ponte. Se alguén quere preguntar algo aquí ao protagonista, está da vista. Quero algún esclarecimento, algunha opinión, ou non sei, calquera cousa, senón, pois, levantamos o acto, agradecendo máis unha vez a presenza a todos, a todas, e, como non, a Gonzalo e a Maribel, e, por suposto, a Marta. E a ti, por suposto. Presentación do libro Palabra de Bruxa. Vamos a escoitar e a sentir un pouco a palabra da bruxa, das tres bruxas, a falta de unha. É para min un placer estar na librería Cartabón. É a primeira vez que presento na librería Cartabón, e xa se pode creer porque teño bastantes presentacións ás miñas costas, e faime especial ilusión porque é a miña librería. Agora lle dicía a Maribel que a miña libreira, non? Que aquí veño continuadamente a comprar libros, e polo tanto é unha sorte estar aquí. Para min é unha alegría estar na casa de Gonzalo e de Maribel, que tamén é a miña. E para presentar un libro que publicamos en xuño, Palabra de Bruxa, e que agora xa estamos celebrando a segunda edición, non? Que na literatura galega iso ás veces non é doado, e que ten moito mérito e que o temos que dicir, como antes comentaba con María. Palabra de Bruxa chegou a nós, e a min gústame contalo, porque ás veces entre o público sempre hai escritores e escritoras, ou potenciais escritores e escritoras. Chegou a nós no primeiro certame da primeira edición do Premio Illanova, e o xurado veuse na diatriba de ter que premiar unha obra e gustabanlle 3. Entón, ante iso, houbo que premiar unha, lóxicamente, pero o xurado insistiu en que se editasen outras 2, non? E así o fixemos. E a min gustame contalo porque ás veces os escritores e as escritoras presentanse os premios e pensan, bueno, pois o mellor non teño unha boa obra, pois hai un pouco de frustración, non? Cando un envía o mellor o seu orixinal con todo o cariño, con todo o esforzo, e non resulta, e ás veces pois é cuestión de gustos, e é unha casualidade, pero é importante non desanimarse, porque moitas veces o xurado teno moi difícil e podería ser calquera unha, non? Entón decidimos, saliu A Palabra de Bruxa, e tamén saiu A Noite do Corvo, de Abel Tomé, con tamén moi boa acollida, e estamos felices na Editorial Galaxia de darlle voz
a xente nova, porque Illa Nova é un premio para menores de 35, e polo tanto apostar por novos valores na literatura galega. Certo é que Andrea xa tiña publicado con anterioridade Non hai luz sen escuridade en Urco, polo tanto esta xa é a súa segunda obra. Ben, vai falar María Alonso da novela, polo tanto eu non me quero repetir. É a historia de Queixumes e dos seus habitantes, das mulleres e dos homes que habitan nun lugar, bueno, nun tempo indeterminado, aínda que sí, un cando le pensa que pode estar o mellor na Idade Media, non? Aínda que en ningún momento se dá ninguna referencia dese tipo. É a historia de Berenice, pero a mí gustame remarcar, e así o fixemos na contra, que tamén é a historia de Xoana, e de Morgana, e de Marga, e de Catalina, e de Quiteria, e polo tanto é a historia das mulleres, da colectividade e dun tempo que parece ido, pero que ás veces non o é tanto, e certamente o mellor non estamos nas mesmas situacións que estas mulleres, non pasamos exactamente polas mesmas vicisitudes, pero pasamos por outras que si lembran a eses tempos pretéritos, e por iso, por exemplo, ainda temos que celebrar o domingo, non? Ou recordar o domingo que estamos aquí. E tamén hai moitos homes, non? Seguro que tamén falará María Alonso, como en todo na vida, algúns mellores ca outros. E a nos gustounos moito cando lemos a obra, pois esa voz poderosa de Berenice que está silenciada, que a queren silenciar, pero que ao final resoa e resoa con forza. Para falar da novela, Andrea invitou con moi bo criterio a María Alonso. Ela tamén é escritora e filóloga e viguesa, que iso para vir aquí a Vigo pois hai que traer a alguén da casa. Tamén ten obra narrativa en Urco despois do Cataclismo e ensaio, non? E falaba antes con ela porque para min podemos dar unha primicia agora que estamos aquí, porque sobre marzo eu serei a editora do seu vindeiro libro, co cal para min é unha alegría hoxe estar aquí con elas as dúas, e canda elas dúas eu non quero roubarlles máis tempo, darlles as grazas pola súa intelixencia e por formar parte desta galaxia na que elas brillan con moita forza. Moitas grazas. Bueno, boa tarde, gracias a Malores polas palabras tan bonitas que nos dedican. Bueno, eu estou encantada, moi agradecida tamén a Andrea por convidarme a acompañala hoxe na presenta de Palabra de Bruxa, da súa nova novela. Andrea máis eu coñecémonos dende que, bueno, publicamos as nosas primeiras novelas casi a vez. Dende aquela pois somos amigas de escrita, que é o mellor tipo de amizade que pode existir. E, bueno, eu gustei moito xa daquela, deste Non hai luz sen escuridade, que publicou hai 3 anos. E, sobre todo, bueno, ainda que é unha novela dirixida ao público juvenil, ten unha protagonista maravillosa que é brava e valente tamén, con unha forza moi especial, parecida á forza que ten Berenice, desta Palabra de Bruxa que ven de publicar. Berenice representa na novela a aquelas mulleres que foron cuestionadas por ter palabra de seu, por saírse do normativo, por desafiar o poder e por contradecir tamén as normas establecidas. Obviamente a novela é ficción, pero está moi ben documentada e funciona moi ben para retratar o espírito dunha época concreta, que é a época da Inquisición.
e o que comúnmente tamén se coñece como protofeminismo a través desta protagonista en este mundo que crea Andrea no seu texto. Bueno, vou ler un pouco da obra. Berenice, esta protagonista, vai ser xulgada, acusada, e cito do texto, tras escoitar os testemunhos dos homes de fe, das mulleres, de comprobada conduta irreprochable. Tras examinar as probas, acusámoste de levar unha vida confrontada, en desacordo cos demais devotos, unha vida que lle dá as costas á palabra de Deus. Acusámoste de desprezar o lugar que che corresponde detrás do home, como rezan as Sagradas Escrituras. De pensarte máis intelixente, igual incluso superior ca nós, os varóns. Acusámoste de deixarte levar por paixóns impropias e coñecementos falsos. Acusámoste de levar unha mala vida. Bueno, non é a primeira vez, como posiblemente saibades, que se escribe sobre bruxas, en absoluto, pero esta novela ten algo que a fai especial, e é unha especie de mistura entre relecturas de clásicos da literatura e tradición popular. E de feito, creo que foi unha das primeiras persoas que leo o texto, aquela primeira vez que o lín, pois xa me viu a cabeza a archiconocida novela de Arthur Miller, Las brujas de Salem, aquel final apoteósico que ten tan suxerente. E, bueno, quería preguntarlle a Andrea se atopou algún tipo de inspiración para a escrita desta novela, pois eso, nos clásicos da literatura que tratan personaxes relacionados coa maxia ou bruxas, ou ben na tradición popular, ou mesmo na historia documentada do noso país, porque tamén hai algo deso. Pois realmente é unha mestura, pero eu diría que máis que en libros de ficción foron máis ensaios, artigos, estudos que me levaban a fiar o que iba a suceder na historia. De feito, todo o que sucede no libro, desde o xuízo, a historia de Berenice non é real, pero o modelo de xuízo sí que o é. As torturas ás que está sometida Berenice son reais. Esas pinceladas sí que forman parte da historia do que foron as bruxas e do que foi esa caza de bruxas. Logo, digamos que de entre todo o que lín, podería, digamos, destacar dúas obras que vais aquí. Vou agachar a collera. Este tocho, libro de autodefensa, que se chama O martelo das bruxas, era como, digamos, o libro de instruccións que tiña a Inquisición para detectar a unha bruxa, interrogala, saber se dicía ou non dicía a verdade, xulgala e condenala despois. E seguían este manual que realmente ten cousas que son moi duras e moi surrealistas de como podían pensar, incluso fora moi polémico entre os propios inquisidores. Parece un libro de ficción realmente, pero un libro real, é un libro que eles usaban para buscarlo. E logo, este digamos que é a parte dura, ¿no? E logo de parte bonita, que temos aquí a autora de Secretos de unha bruja celta. Esta é a parte que usei para, digamos, darlle a parte de personalidade a Berenice dentro desa maxia, dentro desos ritos, esas crenzas que temos arraigadas aquí en Galicia, que son nosas, porque a Inquisición en Galicia foi moi distinta á Inquisición de outras zonas de España. Foi moito máis suave. Por que foi moito máis suave? Porque aquí non había bruxas, aquí había meigas. E a figura da meiga é unha figura moito máis positiva que a figura da bruxa. De feito, se buscamos no dicionario, a palabra bruxa ten unha acepción que é negativa, que é
non acordo se é mala persona, igual non sei, ten unha acepción que é unha acepción negativa que non ten a palabra meiga. O resto das acepcións son iguais, fan o mesmo, pero a bruxa está considerada negativamente e a meiga non. E ese respeto que hai polas meigas galegas é o respeto que hai en Queixumes polas meigas que hai ali, polas xanas, que son meigas que de xeración a xeración, digamos que axudan a xente de Queixumes, igual que outras meigas do aquelarre. Foi unha investigación divertida, direi, porque ora o bon de día de hoxe que podes ver en YouTube vídeos de xente moi interesante que che van dando detalles historiográficos moi curiosos, como a vestimenta que lle poñían as bruxas nos suizos, ou pequenos detalles que son curiosos e que tamén aparecen no libro. Todas esas cousas son reais, o que non é real é a protagonista e as historias que hai detrás dela. Bueno, a novela non se limita simplemente a narrar o xuizo, non? Ao que se ve sometida a Berenice. De feito, hai dous niveis narrativos diferentes a través dos que a autora explora, pois, por un lado, cuestións relativas á política, á religión, as estruturas sociais da época e, por outro lado, pois as relacións personais que mantén a protagonista pois con outros homes e con outras mulleres de Queixumes, que, como decía Malores, esta vila onde transcorre a maior parte da acción. E é gracias a estes dous niveis narrativos que coñecemos pouco a pouco, porque iso sí que o fai moi ben Andrea na novela, as diferentes personaxes que acompañan a Berenice, as xanas, a homes, a paisanos da vila, a personaxes do clero, da política, e mesmo o señor feudal. Xentes todas estas cuxas vidas están pois suxeitas a estas estruturas xerárquicas moi específicas e que amosa as inercias do sistema, a represión patriarcal que dá lugar ao xuizo ao que se ve sometida Berenice. Poderías falarnos tamén un pouco destes dous niveis narrativos que utilizas? Sí. Como vos comentaba antes, o xuizo é real. Eu preguntei a unha amiga miña que é abogada, en plan, bici, como é un xuizo, como eran os xuizos da época. Ela foi-me comentando a estrutura. Eu ao principio estaba incluso un pouco agobiada porque os xuizos son moi aburridos e moi arduos e teñen esa linguaxe tan rimbombante dos xuizos. Pero unha curiosidade dentro deste xuizo é que as acusacións van das que eran máis suaves, das que os inquisidores consideraban máis suaves, as acusacións que os inquisidores consideraban máis duras, máis complexas. E o que hai no medio son retazos da vida de Berenice que xustifican esa acusación. A través da lectura nos vemos se esa acusación é real ou non. É unha interpretación que facemos nós. Eu poño a acusación, poño as probas e logo que quen lé decide se é culpable ou non é culpable, se o que din os xuíces é real ou non é real. É como para ter ese doble xuizo entre a parte, digamos, social e a parte máis estamental. E precisamente nese xuizo social onde tamén vemos distintos xuíces, porque segundo que envexa eses pequenos flash da súa vida, acusarana ou non, dirán que é mala ou que non é mala, dependendo da súa situación tamén na sociedade. É un xogo curioso porque realmente todo o mundo acudiu algunha vez a ela, todo o mundo acudiu algunha vez a casa das xanas,
pero a acusación está aí, e a xente torce a cara. Pode ser por moitos motivos, tampouco vos vou desvelar agora os motivos, pero deixan que a acusación siga. Bueno, a pesar de que Palabra de Bruxa está publicada na sección Costa Oeste, que é a sección juvenil, non? De Galaxia, dende o meu punto de vista non está dirixida simplemente ao público juvenil, senón que tamén está dirixida ao público adulto. Bueno, non quería quitarlle máis tempo a Andrea, porque ten moito que contar e cousas que facer, como podedes ver aquí. Quería reiterar outra vez o meu agradecemento, sobre todo por ser unha das primeiras persoas que tivo a sorte de ler a novela e por convidarme hoxe a estar xunto a ela nesta presenta. Bueno, a miña quenda, así que alá vou. Cando comecei esta novela, eu estaba moi enfadada, sempre o digo, porque realmente é un motivo importante da novela. Eu estaba moi enfadada co mundo, porque sentía que había moito xuízo ao meu redor, que as mulleres do meu entorno, incluíndome, bueno, eu sempre me incluo menos, porque sempre, bueno, tendes pensar un pouco máis nos demais, pero que había un xuízo que non me estaba gustando nada, e que viña de lados moi distintos, e estaba enfadada, estaba moi molesta. E pensei, pues, quero escribir un libro no que se nos xulgue, pero que se nos xulgue independentemente do tempo no que estea contado o libro. Para iso busquei unha figura, que era a figura da bruxa, porque considero que foi a muller máis xulgada da historia. As mulleres acusadas de bruxería eran acusadas por tantos temas tan distintos, desde posesión de terras, desde pobreza, que son cousas totalmente contrapostas, por ser curandeiras, por practicar abortos e por axudar no parto, que tamén son cousas totalmente contradictorias. E eran, eso, moi criticadas na súa época. E despois quería demostrar que o feito de escribir non é unha tarefa tan solitaria como moita xente cree. Non é tan solitaria porque sempre estás na compañía das túas personaxes. Eu normalmente nos meus libros teño que recoñecer que son de ter un montón de personaxes, sempre teño moitos, e con moita personalidade, aínda que destaque un sobre os demais, e ese personaxe sempre está contigo. Así que vou vos contar un pouco como foi a creación desta novela, da man da xente que contribuiu a que tivera lugar. Así que vou empezar cos agradecementos. En primeiro lugar, vou agradecer a miña amiga Bisi, que vos falaba antes, que é abogada, porque un día cheguei ao traballo e dixenlle: Bisi, dame todo o que teñas sobre xuizos da Inquisición. Miroume, para que queres eso? Dame todo, porque gustalle moito a temática das bruxas, e empezou a darme un montón de material, artigos, libros, chamábame para allá, topei un vídeo, e mandaba un vídeo. Foi moi divertido, porque logo íamos, segundo ia escribindo cada capítulo, eu líallo en voz alta e comentábamos esas acusacións, se a estrutura do xuízo estaba ben, se as acusacións estaban ben relacionadas cos feitos. Bueno, foi así, foi un proceso de creación moi divertido. Unha vez escrito o libro, pois teño a que vou ler porque é unha lista. O seguinte agradecemento é a María, que aquí teño a meu lado, a Salva, a Lucía, a Manuela, a Andrea e a David, porque foron as primeiras persoas que leron o libro. Tiña o libro escrito e dixenlles: bueno, a ver que vos parece. E en ese momento, cando decides a quen queres dirixir o teu libro, aínda que soe moi mal, eu teño que recoñecer que non penso na xente cando escribo. Eu penso nas miñas personaxes cando escribo, na historia que las teñen que contar. E despois, as editoras, que é o seu traballo, xa
deciden elas onde encaixa mellor o libro. Eu escribo a historia, simplemente. Pero neste caso, Deus ademais, xa non só a nivel idade, senón a nivel información dentro do texto. Porque, segundo o nivel de coñecementos que tiña a persona que lía o libro, había xente que decía, non fai falta máis información, e xente que decía, non, isto non o entendo, porque non tiñan as claves, porque non coñecían, digamos, o tema da bruxería, no? E da Inquisición. É cando pensas, vale, quero chegar a un público específico ou quero abrir un pouco máis a man. E eu decidín abrir un pouco máis a man, porque ás veces non é escribir 4 párrafos máis, é simplemente poñer un par de frases e xa abonda para contextualizar a acción. Seguinte lugar, agradecerlle a Malores, que me chamou un día de chuvia. Tamén me gusta contar a anécdota de que cando me estaba falando só podía pensar que se me estaba mollando a roupa na casa. Estaba tan nerviosa e tan emocionada que só podía pensar, teño a roupa tendida e está chovendo aquí. E que fixo unhas achegas moi interesantes no libro, cara ao final, non vos podo dicir, porque claro, e senón sería un spoiler moi grande, pero que foron moi interesantes, porque ás veces tes a historia na túa cabeza velo moi claro, pero hasta que outra persoa che di, mira, que isto ao mellor se entendería ben se lle das unha volta, tal, non o ves, porque xa liches a novela 1000 veces, xa a contaches, xa non ves, e sempre é importante ter xente detrás túa que che dé ese apoio. Son das que opinan de que a labor editorial é unha labor importante e moi necesaria. Despois, Cris é a que fixo a foto que ven no libro. Noutro libro foi Analía, que tamén está aí. Sempre intento buscar amigas que me fagan as fotos, porque son moi mal modelo e dame moita vergüenza. Por lo menos así pasas un momento divertido, riste, é un momento moi agradable, que logo sempre recordas con gusto. Logo, a pobre de Hayat, que fixo a portada, cas indicacións de non quero foto, non quero cousas obvias, non quero. E a pobre muller, de tanto non quero, sacou unha portada que me felicitou moita xente por esa portada. Incluso houve un rapaz que me chegou a decir por Instagram que foron unha das mellores portadas que vira desde que hacía tempo, e iso é unha alegría moi grande, porque ao final os libros tamén entran polos ollos, e se tes unha portada que chama, bueno, pois xa faz o primeiro intento de achegamento. Despois, non podería haber libros en librerías. Esta é a primeira vez que baixo a Vigo a presentar un libro. Estou moi contenta de que sexa aquí, porque é un lugar cercano, con xente cercana, e para min eso é o principal e o máis importante. Ser libreiro non é só vender libros, é moito máis, eso tamén é moi importante. Despois, tamén quero agradecer a toda a xente que leu o libro, que xa leu moita, ademais que precisamente dicía Malores antes, que estamos na segunda edición, e que o meu libro, xa me vou emocionar, a segunda edición, despois do Brau, que o Brau sempre é unha época así un pouco rara, foi como, bueno, moi feliz. E iso non é posible sin a xente que lee, sin a crítica, que sempre está aí apoiando tamén. E por último, non menos importante, están as amizades e a familia, que é a xente, como digo eu, que te aguanta todos os días. Ao final, son os que están aí e os días que estás contento, os días que dices, no, mamá, non ganei o Illa Nova, aí chorando. Pois, bueno, non pasa nada, xa verás, empeza a poñerse o exemplo de J.K. Rowling, porque vi a entrevista de... E dices, bueno, gracias, mamá, pero estou moi triste. E ao final, a xente do día a día é a que te vai a apoiar nas túas victorias e nas túas
nas túas derrotas, que ao final non son derrotas, porque o libro aquí está, que eso é importante. Bueno, esta é a primeira parte que demostra que escribir un libro non é unha tarefa solitaria. Ademais que se non riñen máis miñas personaxes, Berenice róspame aquí atrás e diceme, no, Andrea, estaba aí contigo. E non pode ser. E ora a segunda parte, a ver que non me vaya moito de tempo, vou a facer moi breve porque xa moitas cousas falei con María, pero simplemente quero facer unha serie de aclaracións ao redor do que non é o libro. Este título, Palabra de Bruxa, houve xente que me dixo, pero tiñas que ter posto Palabra de Meiga porque en Galicia son meigas e son bruxas. E dixen, no, porque a bruxa, como os dixen antes, ten esa connotación negativa, que non ten a meiga. E esta é unha acusación negativa. Ela está sendo xulgada negativamente por facer algo que realmente, pois xulgaredes, está mal ou non. Ben, outra cousa que quero destacar é que non é un libro, non é unha novela histórica. Non é unha novela histórica, está moi documentada, o que vos decía antes, os xuizos son así, as castas sociais eran así, pero non é real. O que pasa aí non é real. Tampouco quería facer unha novela histórica, porque realmente eu quería contar pois o que vos comentaba ao principio, o xuizo ás mulleres. Despois hai certas curiosidades, como por exemplo, os nomes das personaxes, quitando a Berenice e quitando a Loaira, o resto de personaxes son nomes de mulleres que existiron realmente, en distintas épocas históricas, pero que existiron como bruxas, desde a antigüedade grega hasta a Idade Media, un pouquichín máis tarde. Incluso outra curiosidade con respecto aos personaxes negativos masculinos, quitando a Lupo, os inquisidores, os seus nomes tamén son reais. É unha mestura de nomes de inquisidores. Dentro do libro hai dúas liñas da Inquisición, que a liña dura e a liña que é como máis crítica. A liña máis crítica é Pío Salazar. Salazar foi un inquisidor que foi moi crítico na época, creo que no País Vasco, Salazar. E despois está Lancre e Avellaneda, que foron outros dous inquisidores que estaban na parte máis dura da Inquisición, que sí que crían realmente na existencia das bruxas e que crían que teñan que ter uns castigos exemplares. E un pouco ese xogo das dúas liñas que realmente o libro estaría nunha época anterior, o que sería a formación completa da Inquisición. Ben, e hasta aquí as aclaracións. Agora, para contarvos máis cousas do libro, traigo un pequeno xogo de cartas. Creo que a maioría non leo o libro, verdad? Vale, porque sempre teño aquí unha carta comodín que é para se hai xente que se a xente leo o libro, poño, senón un spoiler e non queda feo. Bueno, un dos capítulos do libro vai sobre a adivinación. Berenice, ao igual que a súa mai e que a súa avoa, é capaz de predecir o futuro. Ademais, é unha característica que ela desenvolveu xa desde moi pequena e que fixo que os señores de Queixumes, os Bahamonde, acudiran a ela repetidamente. Que pasa? Que o señor actual, Ernesto Bahamonde, está nunha tesitura moi grande porque estamos nun momento de cambio. E como Berenice lía o futuro e non o lía nas cartas, lía a través das candeas e a través da auga, pois, pero bueno, voume tomar unha licencia de autora
E vou vos contar máis cousiñas a través das personaxes do libro. Cada unha destas cartas que aquí teño representa a unha personaxe. Así que quero que alguén me diga un número. Pequeno, tampouco de 1 ao 10. O 7. O 7. Logo coller a chuleta. Vale. A carta que tocou é a carta do xuízo e representa a unha bruxa moi especial, porque é a bruxa máis bella que hai no libro, que é Morgana. Como vos contaba antes, as bruxas do libro teñen nome de bruxas que existiron. Morgana é a bruxa máis bella do aquelarre das montañas. Curiosamente, é unha bruxa pobre, é unha bruxa que escolleu vivir na soidade e que precisamente por escoller vivir na soidade e vivir na pobreza e ser un pouco rosmona, porque sería como a bruxa mala dos contos, esas que lles teñen moito medo, que a xente se aparta dela, aínda que logo vaya a pedirlle consello, porque a todas estas mulleres a xente valles pedir consello, pois Morgana escolleu apartarse. E escolleu apartarse porque ela sabía o que iba a vir. Ela avisa, ela é como a voz da sabiduría, pero apoia. Sabe que o que vai pasar, pero mantense aí. E era o que vos dicía antes. Neste caso, está sendo acusada por bella, está sendo acusada por pobre. Non fai nada, non lle fai dano a ninguén, ela está ali, pero algo que non gusta ver. Así que esta é a figura de Morgana. Esta é unha das bruxas do aquelarre. Outro número? O 13. 3, de acuerdo? Con 3. Vale. Bueno, 3. A verdade que sí. Ben, tocou a forza. A forza representa a Catalina. Catalina é outra das bruxas do aquelarre das montañas. Ao contrario do caso de Morgana, ela é unha señora. Ela é unha dama, ela está nunha clase alta. Que pasa? Que Catalina está presa do seu propio destino, porque fixeron a casar con quen non quería casar e tivo que finxir. Finxiu por pura supervivencia, construiu unha máscara de señora, de esposa amante e de amante dos seus fillos. Realmente os fillos sí que os queren, sí que parece, pero o marido levouna. Ela estaba na súa casa, predecírase que así sería e así foi. E ela non puido escapar do seu destino, pero ela escolle escapar os días do aquelarre, porque é a súa vía de escape, é o seu momento para poder fuxir e poder ser quen realmente quere ser, que é unha máis no aquelarre. Hai unhas acusacións no libro de Nomaelus, que vos comentaba antes, que se acusaba as bruxas de castrar os homes e de envelenalos e de que perderan a virilidade. Catalina, en certo modo, castra o seu marido cada vez que vai ao aquelarre porque durmeu. Para poder escapar, ela durmeu e el perde a noción do tempo. Así que cando acaba o aquelarre, ela xa está na casa, non pasou nada. Ese tempo non existiu. As consecuencias
son duras porque querer ser quen quere ser, por moitas máscaras que crees, é duro. Pero ela, como indica a carta, é unha muller forte. Outro número? 6. Vale, este non sei. Pero vou no coller igual, para que non se me olvide nada. Vale. A suma sacerdotisa, que é Berenice. Berenice é a protagonista da novela. Berenice é todas as mulleres. Berenice representa a cada unha das mulleres que hai, a cada unha das mulleres do aquelarre. Ela, se houbera burguesía, que nese momento non existía aínda, elas estarían nunha posición media, ela é muiñeira, a parte de ser meiga. Co cual, é unha muller que vive no seu muiño, é unha muller independiente económicamente, é unha muller a que acude a xente. E, ademais, ten terras. Outros motivos polos que acusaban as mulleres de bruxería era para poder quedarse coas terras. E Berenice será xulgada por todas, asumirá a culpa por todas. Un pouco religioso, un pouco como Cristo, ¿no? Pero Berenice, en Berenice recae a culpa de todas. E ela asumirá a culpa de todas. E asumirá porque quere, coas súas reticentes, pero ela ten os seus planes feitos. Ela non a pilla por sorpresa nada do que sucede, porque ela xa o viu. Deulle medo, pero acertou. El outro. Bueno, como quedan, non sei a que hora queredes rematar. Ti mesmo. Bueno, pois veña, que unha última pregunta, un último número. 5. A emperatriz. Cartas que se revelan. Poñome nerviosa. A emperatriz representa a Diana. Hai dos personaxes do libro, que son Diana e María, que son irmás. E Diana e María son señoras tamén, pero son señoras sin señor. Son dúas señoras que non teñen marido e que herdaron as terras por dereito propio, por dereito de sangre. Son eficientes, unha ten moi mal xenio, a outra non ten nada de mal xenio, pero equilibranse e fan que as súas terras medren, pero medren dun xeito armonioso e pacífico. Que pasa? Que elas teñen o poder, teñen todo o poder, e iso non gusta. E que mellor forma de quitalas do poder que acusalas de non ser servas de Deus, cando elas son as primeiras que van a misa. Dixemos antes, con Catalina, que cada unha busca o seu xeito de sobrevivir, cada unha ten a súa relación ca realidade, ten a súa propia máscara. Hai varias escenas que contan precisamente como é esa relación destas mulleres coa igrexa e en que pensan cando están indo a misa, porque elas van a misa. Unhas di que pensan o que teñen que facer o día seguinte, porque xa teñen tan interiorizadas as oracións que as van dicindo, pero elas están pensando noutras cousas, no seu día a día, nos seus problemas, na súa vida. Están ali un momento e din que é como un carnaval, que para elas van de carnaval e volven a súa vida de poder. E volvemos ao de antes, precisamente por iso van a ser xulgadas. Pero elas son intelixentes e aferraránse precisamente ao seu carácter de boas xestoras, de devotas, de mulleres
de fe e mulleres castas. Aí non as poden acusar de algo que aparentemente non son. Durante todo o libro vai haber moitas olladas que vos comentaba antes, e esas olladas son as que decidirán se son culpables ou non. Bueno, antes de pasar ao último punto, non sei se tedes algunha pregunta que facer, algunha curiosidade, comentario, crítica, valoración, opinión, sabes? ¿Tiene una segunda parte? No. Nunca tienes una segunda parte. Nunca teño unha segunda parte. Son un ser horrible. É a pregunta que me perseguirá sempre. Non son de segundas partes porque... Pues esta podría. La primera, por todo llega la ley y a mí me quedo ganas de una segunda parte. ¿Es eso? A primeiro va a ser un pouco igual, que tienen segundas partes, pero segundas partes non son boas. Logo, segundas partes que estén á altura da primeira, bueno, a veces sai, outras veces non sai, supoño que depende do momento, pero ahora non é o momento. Así que ahora mismo non hai segunda parte, de ningún libro. Alguna cousa máis? Como digo, a gente se sente queimada, che. A gente se queimada. Bueno, pois, como non hai ninguna pregunta máis, realmente eu este xogo de cartas fago ca intención de que a xente pregunte cousas sobre os personaxes, pero como vexo que xa non hai agora ninguna pregunta, pois vou ir directa a despedida final / esconxuro de despedida e agradecemento porque estades aquí, e xa vou emocionar outra vez. Fui moi feliz que esteades aquí, e bueno, e agardo que esta sexa a primeira de moitas visitas a Cartabón, porque, bueno, Vigo baixo, porque, bueno, teño aquí a miña outra familia, así que, bueno, xa baixo, pero máis veces a presentar. Bueno. Estamos expectantes. Non vou queimar a librería, vou intentar non queimar. Outra vez unha primeira. Muchas gracias. Queda feo. O que me gustan a mí nas librerías. Falta guardelo. Era que coñece un sitio que fai rico, non? Fochas. Vale. Oye, que si quieres traemos aguarrente, Yo el licor café, o crema de lujo. Teño. Bueno. Vamos a ver. Hoxe toca pedir, pero non vou pedir para min, senón para vos, que sempre estades. ¿Quieres apagar luces o algo? No. O galla que sempre vos acompañe a sabiduría e intuición cando se leen os vosos pés e as vosas mentes. Desexo que a forza e a saúde vos axuden a acadar cada meta sen desfalecer. Espero que os vosos soños se cumpran, que a creatividade vos envolva e que sexades quen de comunicarvos, tanto nas boas como nas malas.
Ogallá, que as vosas mans se enchan de tesouros, que nunca vos falte un chocolate quente ou un sorriso, que a sorte ilumine o voso camiño. Esta sempre é que máis tarda en entender. É un pouco triste, porque é a do amor. Desexo que sintades e vos emocionedes, con forza, que nunca vos falte o amor. Espero que a protección non vos abandone, para que ninguén, nin nada, vos faga dano. E por último, comezade. Non teñades medo a crecer, a cambiar, a ser mellores. Desexo que cada día sexa un comezo, e que haxa moitos, e que vos ilusionedes con cada un. Que así sexa, que así sexa, Que así sea. Gracias. Ben, pois damos por concluído aquelarre que tivemos aquí na libraría Cartabón. Tardou en prender a do amor, pero é a que máis estintilea. Sempre tarda máis en entender. Entón, é o que hoxe sentimos aquí na librería, as tres, o cariño de todos vos. Moitas grazas por vir, e os que non lestes o libro, pois de seguro vos a gustar. Palabra de Bruxa. Presentación do libro Feminicidio. Unha nova orde patriarcal en tempos de submisión. Sí? Sí. Ahora sí. Pues nada, empezamos. Hola, moi boa tarde. Benvidas e benvidos á presentación deste novo traballo, primeiro na editorial Galaxia, de Carme Adán, Feminicidio, que pertence á colección Feminismos, é o número 2, o número 1 é obra de Marote Silva, que nos acompaña, está no sitio sentada, ali atrás, con un ensayo, Chámame señora, pero trátame como un señor. E o número 3 é un traballo de Chis Oliveira, chamada Traba Ámame. O segundo A, con arroba, somos moi modernos, na Editorial Galaxia e usamos arrobas tamén. Entón, é un día moi feliz para nós. Queremos darvos as grazas por estares aquí, a Casa do Libro, por acollernos un día complicado, porque xa se está en plena campaña comercial de Nadal, e, por lo tanto, digamos que vai ser unha excepción acollernos hoxe aquí, pero era moi importante para nós facer este acto hoxe aquí, sendo hoxe día 24 de novembro, porque, como moi ben sabedes, mañá, día 25, pois é o Día Internacional para o Día Internacional contra a Violencia de Xénero, e, por lo tanto, hai meses, Carme e máis eu pactamos de alguma maneira que o libro había que presentarlo antes. Por diversas vicisitudes,
casi podemos decir que non chegamos a hoxe, o libro saiu do prelo onte a 1:30 do mediodía, así, de feito, cando merquedes o libro, cousa que ides facer todas e todos que estades aquí hoxe, seino, vexo nas vosas caras, veredes que di que o libro rematou de imprentarse o día 26 de novembro, é dicir, unha especie de magia impresionante, porque ides mercar un libro que vai ser impreso o luns, é unha cousa maravillosa. Por tanto, tamén o noso agradecemento á imprenta, ao Obradoiro Gráfico, que fixo un esforzo grande para chegar aquí o día 24. Acompáñame a actriz e dramaturga Marta Pérez, que terá a palabra despois de min, ela os falará deste libro. Tamén anda por aí Carolina Vázquez, a quen ainda non me presentaches. Carolina, pois esa man, logo veré o resto a súa cara, que ten unha sorpresa musical pensada para case pechar este acto. Para min, como editor, o sea, un día moi grande. En primeiro lugar, polo nacemento da colección. Bueno, Carme coñéceme dende os 17 anos, agora temos, podemos decir, que vais dar 52, aparentamos 51, pero coñecímonos con 17 anos na Facultade de Filosofía da Universidade de Santiago. Estivemos juntos 5 anos como compañeiros, con outras compañeiras, facendo vida en común, sen sospeitar, dende logo, que a vida logo nos levaría a situacións tan curiosas como esta, como é o feito de que eu termine sendo o seu editor. Dicíamos que é un día grande, eu por este primeiro motivo, pola amizade, pois de non sei restar xa de 54 menos 17, pero sale 52, perdón, acabo de subir uns 2 anos, 52, pois desde os 17, imaginade, non? A cantidade de anos enormes de amizade, de voltas e reviravoltas na vida, de nacemento de fillas e de fillos. Son moitas cousas que nos traemos ata aquí, así que para dentro de 52 anos máis que sigamos gozando destas fortunas. Carnadal, como se explica na contra do libro, é unha das intelectuais galegas máis sobranceiras e, ademais diso, é unha das persoas que máis e mellor e con máis rigor teñen traballado as cuestións que rodean o asunto do feminismo. Foi secretaria xeral de Igualdade por algo, non a puxeron aí nese posto durante o goberno bipartito porque sí, porque non había que empoñer, senón porque sen dúbida era a persoa máis competente para desenvolver ese labor durante aquela etapa política. Naquela altura tive que traballar, ademais de coa amiga, coa política que tiña que tomar decisións, e foi tamén moi agradable todo aquel período. Dicíamos que Carme Adán ten máis que demostrado dende hai moitos anos o seu compromiso coa causa feminista e o seu rigor a hora de tratarlo dende un punto de vista filosófico, como se ve neste libro. O que ides atopar, sobre todo en feminicidio, non é, ainda co seu título, alguén que pudiera facer pensar un manifesto ou un texto arrebatado de protesta contra o asasinato sistemático e de alguna maneira programado polo patriarcado das mulleres, senón que ides atopar, sobre todo, un estudo dende o que ela é, unha filósofa, unha persoa que dedica moito tempo da súa vida a estudar con rigor dende todas as súas profundidades as cuestións das que se ocupa, neste caso, o asunto do feminicidio. Antes de pasarlle xa a palabra a Marta, eu creo que empezamos a falar este libro hai 2 anos, aproximadamente. Sí, tomando unha caña aí no Estrella Galicia, tomamos moitas cañas durante estes 2 anos, menores de idade non bebades alcohol, pero son cosas que pasan, había que falar de feminicidio, e Carme sempre tivo moi claro que o que quería facer. Pero a min, como editor, só me queda dar as grazas polo texto e salientar aquí o meu placer a hora de acompañarte con todo o que foi o proceso de creación, polas cañas, polas súas patatillas, e sobre todo polas conversas, polos moitos anos de conversas e sobre todo por estes 2 últimos anos que nos centramos neste libro. Así que hoxe é un día grande para a Editorial Galaxia, arranca oficialmente a colección Feminismos e con un texto que vos vai gustar moito a todas e a todos. Moitas grazas. Hola, bueno, antes de nada eu quero agradecer
enormemente a Carme que me chamase. Para min é realmente unha honra e un placer. É a primeira vez que presento un libro. Estou un pouco nerviosa porque eu estou acostumada a pisar os teatros, pero non quizáis a estar en presentacións de libros deste lado. Para min é realmente un orgullo porque, bueno, eu que tamén veño do mundo da filosofía, concordo con Francisco en que Carme é unha desas intelectuais galegas que está poñendo realmente os puntos sobre as íes no que hai que poñelo e está afundando nunha reflexión que para min parece moi importante e é o xeito de facelo, non? Precisamente por isto eu, bueno, trouxen escrito como eso, non estou tan afeita como Francisco. Unha das primeiras cousas que me chama a atención e que me agrada é que o resoar tan grande que teño con Carme respecto a como debemos enfrontar a análise da violencia, e máis concretamente dentro ao que é a violencia machista. Ese resoar que, como ben expresaba Simone de Beauvoir, é sempre tan necesario para alcanzar o obxectivo común da politización dun problema que até agora sempre estivo moi relegado a un campo persoal, doméstico, privado e íntimo. E eu quero facer estes 4 adxetivos e poñelos xuntos a mantenta. O primeiro lugar polo que quero comezar é polo título e o subtítulo. Feminicidio, unha nova orde patriarcal en tempos de submisión, xa que fronte a voces diverxentes, é dicir, voces que ainda non resoan, coido que é ben importante conceptualizar ben a violencia para así poder adiantarnos e loitar contra a mesma. Recollo por elo a reflexión que fixo Marcela Lagarde hai ben pouco en Santiago de Compostela. Lagarde chegara a este concepto a partir da súa reflexión sobre o libro de Diana Russell e Jill Radford, unha obra que non falaba de perfis de asasinos nin de víctimas, que procuraba unha comprensión global e política do fenómeno. As autoras non falaban duns homes demoníacos que viñan matar mulleres, dicía Lagarde, nin loucos, nin adictos, nin necesariamente serial killers, como nos filmes, senón fillos ben criados do patriarcado, machistas que ían máis, iso sí, polas mulleres máis vulnerables. Mais, remarcou Lagarde, o ataque non sempre acababa en morte, porque había sobrevivintes, mediaban en calquera caso relacións de dominacións establecidas polo xénero como construción social e cultural. Mais o termo femicidio, escollido por Diana Russell e Jill Radford, non convencía a Lagarde, porque non eran só asasinatos de mulleres, eran asasinatos de mulleres por seren mulleres. Por iso preferiu engadir un ni para formar a palabra feminicidio. Efectivamente, os feminicidios e a violencia cara ás mulleres é unha cuestión estrutural, e a expresión máis visible para dicirnos que a violencia cara ás mulleres está legitimada só polo feito de ser mulleres. Por qué? Porque ontolóxicamente as mulleres estamos constituídas en valor. Unha constitución feita, por suposto, a partir dun imaginario, ou se nos poñemos máis filosóficas, dun logos, establecido, pactado, perpetuado cultural e socialmente desde o principio dos tempos. Por isto mesmo e por esta lógica estrutural sucede que cando unha muller denuncia, máis violencia recibe, porque está saltándose as normas lexítimas, aceptadas e normalizadas por toda a comunidade. Permitídeme que xogue agora cunha analoxía co seguinte que vou dicir. Esta ideoloxía, idea máis logos, na que toda a sociedade nos movemos, é como as leiras galegas. Explícome. Todas están delimitadas, marcadas, teñen un territorio concreto e un valor concreto. O caso é que todas sabemos que non debemos andar a mover os marcos. Se acaso podemos, ou está permitido, movelos uns centímetros. Agora ben, como sexa máis de medio metro, a guerra está sobre a mesa. Co patriarcado pasa exactamente igual. Podes mover meus marcos conceptuais e ontolóxicos uns centímetros, pero como tentes sacarme os meus marcos, directamente vou atacarte. Por iso, o subtítulo de Carme é tan correcto. Unha nova orde patriarcal en tempos de submisión. E é que, efectivamente, non estamos falando de igualdade, estamos falando de sacar os marcos por completo e facer unha
non estamos falando de sacar os marcos por completo e facer unha unidade parcelaria, senón que estamos aceptando. O sistema sabe e permite que poidamos mover uns centímetros os marcos, pero os donos e donas das leiras non van consentir que lle quiten o que consideran seu, por herdanza, por sustento, por economía, por posición social e por tradición. Non é o normal, lembremos a normalidade, o concepto de normalidade de Foucault. Polo tanto, estamos legitimadas para aplicar violencia sobre quen se rebele, de diferentes formas e baixo aspectos varios. Pode ser dunha forma máis física, máis psicolóxica, pero que adoita pasar, sobre todo, é que as túas veciñas garden silencio, que deixen de falarte, que non fagan nada, porque entenden que algo farías a ese ou a esa a quen lle moveches os marcos. E porque entenden que és culpable de romper a armonía social da comunidade. Precisamente do que está falando aquí Carmen, é desa armonía. E, polo tanto, este texto é incómodo. Fácil de ler, pero realmente incómodo. A ideoloxía patriarcal leva no seu ADN a violencia, opera do mesmo xeito. Está tan normalizada e pactada que nem sequera se ve. As mulleres non se nos deixa ser. As mulleres somos o tema, o adxetivo, a metonimia, somos o obxecto sobre o que falar, a fisis, a natureza, pero non somos o suxeito. Se nos deixasen ser, isto é, aquilo que brota a aletheia, ese concepto grego, falaríamos de liberdade e tamén de igualdade de condicións. Pero estes conceptos, neste sistema, por definición do propio sistema, son inaceptables. Que significa que unha muller sexa libre? A liberdade non é un aspecto meramente metafísico. Nós non somos libres polo mero feito de nacer e que despois poidamos escoller sen máis. Iso é unha trampa do cristianismo, ao igual que unha trampa do sistema, do Estado, que constantemente repite que quere loitar contra as violencias machistas, que aposta pola liberdade e pola igualdade. Iso é completamente mentira. E por elo non podemos esperar que apliquen ningún plan de prevención, nin que den diñeiro para rematar coa violencia, porque o Estado é o patriarcado. A violencia é unha estructura, a violencia é un sistema, a violencia é a nosa linguaxe, hai en diferentes graus, e se queremos atallera teremos que deternos a pensar sobre cal é a forma en que cada unha de nós aplica sobre as outras e outros. Así que, por eso penso que este libro é tan necesario, porque Carmen, como ben dixo Francisco, é unha muller que fala desde a filosofía, fala desde o pensamento, e fálanos da estructura da violencia, para poder enfrontarnos a esa mesma estructura e non poñer parches, que é o que se está facendo nesta sociedade. E sen máis, quero parabenizala, quero decir que o Gallá, este libro teña moitísimo percorrido e que realmente penso que é o punto de pensamento polo que unha sociedade galega máis libre debería ir. Moitas grazas, Carmen. Boa tarde a todas, a todos. Permitídeme deixar os agradecementos para despois e comenzar lendo a dedicatoria deste libro. Ana Belén Varela Ordóñez recibía 3 pibes. Era agosto e iba moita calor. A poucos kilómetros debatía este texto cunha amiga. Ningún concepto mitigador, nin borra os seus nomes. Nomes de mulleres asesinadas por ser mulleres, para todas ellas, in memoria. Agradezo moitísimo a Editorial Galaxia que comezara esta valente colección justamente lendo hoxe esta inicio de libro, esta dedicatoria que me parece hasta pouco que sea unha dedicatoria para tantas mulleres, en concreto para Ana Belén, coa que eu pensei moito durante o mes de agosto e setembro. Escribirle a súa filla, a Ivana, despois de que la publicara esa carta tan valiente, dicíndolle a súa nai as veces que se arrepentía non ter acompañado un pouco máis e entendela se cadra un pouco millón. Ela sabe que estamos aquí, que estamos presentando este libro, que se presenta toda a colección e pedille se quería, bueno, mandamos unhas palabras para ler e enviounos isto para que compartamos aquí. Ante todo, agradecer a todos os que se pusieron en contacto conmigo para darme ánimo.
para hacerme saber que estaban ahí y que no iba a estar sola en ningún momento. Y no hablo solo de los conocidos, sino de los cientos de mensajes de gente de toda España que empatizaron y dedicaron tiempo a buscarme y a hablarme. Si haces eso, es porque realmente el tema te toca. Tendrías que leer algunos de ellos, de hijos que vivieron lo mismo, de mujeres maltratadas, diciéndome que mi carta les dio fuerza para decir hasta aquí, o de personas que simplemente me decían que se ponían a mi disposición para cualquier iniciativa que tuviese contra la violencia de género. Reconozco que leer esos mensajes gratifica al mismo tiempo que te hieras por dentro. Por supuesto, agradecerte a ti el detalle de nombrar a Ma en el libro. Creo hablar en su nombre si digo que a ella también le hubiese gustado. Por último, me gustaría explicar que dentro de todo lo malo, una parte de mí siente alivio, porque sé que cada vez que quise darle un abrazo se lo di. Le dije muchísimas veces lo mucho que la quería y siempre le dejé ver que desde pequeña sentía una admiración enorme por ella. Las dos sabíamos lo orgullosas que estábamos la una de la otra. Y siento alivio, precisamente porque sé que hay hijos que nunca llegan a tener una relación con sus padres o les da vergüenza decirles lo que sienten o piensan de ellos, que se desaprovechan el tiempo pensando que son eternos. Y por suerte yo no llevo ese pesar conmigo. Sobre la lacra machista, solo decir que para mí mi padre murió el mismo día que mi madre y que si me dieran a escoger preferiría estar descansando como ella y no estar muerto en vida como él. Y creo que con eso ya lo digo todo. Ivana. Después de estas palabras, cualquier cosa que diga, ya que estamos todas y todos sobrecogidos, porque efectivamente hablar sobre violencia machista, sobre violencia patriarcal, que é o termo que se utiliza neste libro, sobre feminicidio, sempre produce dor. Así comeza o libro. O limiar deste libro está escrito moito antes que o libro, justamente pois xa fará máis de un ano. Normalmente os limiares, as introduccións se escriben cando rematas, pois o limiar de ensinei a Fran fará ano e medio, porque tiña claro que nacía un siglo de ter vivido moitas situacións con mulleres víctimas, con fillas, con mulleres supervivintes, e de ter dado moitas voltas por qué, porque sempre nos quedamos así en esas expresións que decimos como mantras comuns. E creía que hai libros, decía Michel Foucault, que nace da risa, que así o pensamento, pois a mí me gustaba pensar e gustame decir que este nace da dor, que tamén asita o pensamento, como a dor de Ivana, que tantas veces, pois a mí por lo menos me fixo pensar e darlle voltas ao que aquí decíamos. Por iso decía que esta pareció moi valente, porque en la que se diga que está moi de moda o feminismo, me preguntaban esta mañana no Fado, digo, bueno, que ahora todo o mundo fala de feminismo, non teño esa percepción, falase máis, o cal é positivo e mostra que non estamos en punto cero, pero facer unha colección, de ensaio en galego, de feminista, eu sigo pensando que valente e parabéns para a Galaxia e sobre todo para Fran, que como xa o dixo aquí, pues compartimos moitas palabras dende que teníamos 17 anos e estudiábamos a Wittgenstein, sempre dixemos, pero se podemos traerlo aquí porque recordades que unha das frases que máis debatíamos para aquel momento é que os límites da miña linguaxe son os límites do meu mundo e efectivamente de iso é o que se fala neste libro. Este libro está feito con 3 fíos. Está feito de vaguas, porque hai moitas vaguas que rodean a violencia contra as mulleres e durante estes 2 anos, pois, por moitas circunstancias persoais, eu tamén derramei moitas vaguas. Entón, vamos a decir que cando leades o libro, entre as letras, e tede cuidado que non se destile, porque sí que está cheo de vaguas. Ten outro fío, está cheo de cheiros a comida, non sei se notades, pero sí, fundamentalmente de cheiro a albóndigas, que é unha das recetas que máis fago, porque isto que é unha das poucas persoas que foi lendo partes do libro, que a miña amiga da Alma África, que non podía estaros aquí, que se podía desplazar desde Coruña, sempre decía que
eso que solamente nos debe ocurrir as mulleres, que está fervendo a foto ao mesmo tempo que se escolhe ordenado a unos metros, a pocos metros. Entón sempre pensaba esa Kevin cando se tuviéramos tempo, o sea, pensando así, pues nos pensando, estás baixando o plan, estás facendo a comida, e este libro, pues, ten horas seguidas e ten horas entrecortadas tamén. E además non é unha metáfora, é que é certo, só escribir na mesa da cocina, é unha das mesas que máis se utiliza a parte das bibliotecas, co cal te dé cuidado porque igual vos entra fame porque está moi tensido de cheiros de comida. E despois está cheo de palabras. Está cheo de palabras porque a idea era arrincar a violencia do silencio ou dos lugares comuns cando falamos de violencia de xénero. De os espazos que sempre decimos, lugares que digo, ¿quién diría esa expresión? Esto es una lacra. Vamos a ver se conseguimos, no, erradicar un pouco expresións, non é unha enfermedade, non é unha lacra, se non se con un antídoto, se nos vacinaran, xa remataría, sino que o que se pregunta no libro é realmente a violencia contra as mulleres o elemento central, ou se permitida esa expresión filosófica, o elemento fundante do patriarcado. Sin violencia non existiría o patriarcado. Fai anos, cando redactamos a lei de igualdade, facía unhas notas para o preámbulo, que sí que está corte, que era de Puyo, etc., porque sí que era Gamani, en ese momento que ia pasar a man, e dicíamos que era a expresión da desigualdade. E hoxe revisaría eso e diría, e algo máis, a desigualdade é posible, porque aí está esa falta de liberdade que permite que crean e que nazcan as desigualdades. Falando con Fran deste tema e dándole a volta de por que vivimos un novo patriarcado máis sutil, decía Fran, es como se o patriarcado fora de plastilina, e o fallo coín, pasa que el patriarcado era de plastilina, porque me parece una visión muy gráfica de cómo es capaz de amoldarse, de ir, bueno, pues buscando siempre formas de readaptarse en todo momento. Por eso, tan importante para mí era pensarlo desde a filosofía, desde esa situación do pensamento, sei que pensa moito desde o ámbito da xustiza, desde o ámbito da psicología, pero quería decir, y espero por lo menos que no nos resulte que rollo del libro, sino todo lo contrario, que nos acompañe un poco para hacernos preguntas, para ver todas as dimensións que ten o problema da violencia, tomando como marco conceptual ou como gafas, como diría aquí as que temos diante aquí ao alumnado de igualdade de xénero, pois son as gafas moradas que nos poñemos para poder entender todos esos datos. No libro hai un momento, xa veredes, non vou a resumir porque para eso tenéis nada, está iso Fran que tenéis que leerlos todos, así que, porque eu creo que sea un libro que sobre todo de debate, que despois quedemos e o podamos debatir. Na página 93 hai un momento onde eu digo, hai anos o grupo autodenominado As Simonas de Beauvoir dedicaron moitas tardes a debatir sobre textos feministas. Estou contenta de que estén aquí as miñas amigas Ose e as Simonas de Beauvoir. Xa diso éramos anos que señalamos, pero bueno, de Beauvoir, en calquera caso, porque éramos entón docentes de filosofía, con moitos azos, novas, con moitas ganas, e durante moitos cursos quedamos para debatir moitos textos e para darle moitas voltas á filosofía feminista, antropoloxía. Eu creo que eso nos enriqueceu moito, somos amigas, dúas, además publicamos ahora, Mercedes Oliveira, Chis Oliveira e eu mesma, outras están aquí, publicaron os seus libros, son compañeras de instituto, amigas todas, e eu creo que eso vou facer esa especie de reclamar a importancia do pensamento para seguir avanzando. Vivimos nunha sociedade na que estamos constantemente en una lógica de todo muy deprisa y todo inmediato, y los tiempos de pensamiento son tiempos lentos, son tiempos que necesitan calma, que necesitan repouso, que necesitan horas. Entón, vernos décadas despois aquí pensando sobre estes temas, eu creo que é algo que debemos legar a outras xeracións, que non pensar non é algo inmediato,
piensa, necesita lecturas, necesita equivocarse, necesita volver sobre los textos. Y justamente pensar la violencia seguramente una de las cosas más complejas que podamos hacer, porque no queremos pensarla, porque no nos gusta, porque algo que nos incomoda. Uno verá, estaba repasando libros sobre, por ejemplo, sobre violaciones, y Dios mío, era algo que me resultaba difícil, quería salir a un paseo, porque algo que te interpela directamente como ser humano. Pero creo que a única o a modesta aportación que me gustaría que este libro tuviera sería serar debate, serar un tempo para debatir onde estamos e cara onde queremos ir. E ademais, bueno, que ese debate sempre colectivo. Cando pregunto no libro se vemos unha nova orden patriarcal e que mal compañeiro, non? O neoliberalismo, porque además instaura o individualismo máis simple, o individualismo que non fai comunidade, e sin unha comunidade non podemos pensar. Eu agradezo a todas as miñas amigas, a todas as persoas que me acompañaron estes anos. Estou vendo a Jorge Álvarez, un dos filósofos máis importantes que temos, non vai dicir, vamos, en Galiza, que dinamizou o Seminario de Filosofía durante tantos anos e donde tanto aprendí, aos profesores e profesoras que me acompañaron, os compañeros da miña organización, que os beso os aquí, cos que teño debatido e cos que además teño en moitas ocasións tido un pensamento moi distinto e diversente. Tamén os compañeros de outras formacións políticas, moitos que moi cariñosamente me mandaron WhatsApp ao longo da semana porque non podían vir, e algúns que tamén están aquí, algunhas, porque además iso me fixo pensar moito esta semana a importancia de que as ideas as confrontemos, pero sempre teñamos unha dimensión ética dos problemas que nos recoñezamos como persoas, como humanos, e que seamos capaces de manter ese nivel. E agradezo moito que Marta fixera o esforzo de vir dende Santiago, de estar aquí, ela que é unha muller valiente, que pon na escea en toda a dimensión da palabra a violencia de xénero coa súa última obra, Sofía e as posocráticas. Temos falado moito de violencia de xénero, moito de violencia contra as mulleres, e eu teño aprendido, a verdade, moito con tantas mulleres e dado tantas voltas, bueno, isto é un problema tan complexo que ninguna das preguntas queda totalmente resolta, que sempre é un debate inconcluso, pero creo que contribúa a que podamos ir modificando, a que podamos ir cambiando justamente esa estructura patriarcal que o mantén, e que además seamos conscientes, eu sei que creo que vivimos na configuración dunha nova orden patriarcal con distintas características que están nos libros, pero as críticas e os comentarios, pero que sí que se está rearmando a que demos pasos. E por último, xa para que vayamos dando pues así un tempo a despois se queredes alguna cuestión. Este libro tamén foi un libro de tránsito, no sentido de que despois de 12 anos de unha actividade frenética na política, volver ás aulas era un pequeno reto para mí, hasta me volver ao instituto, sí, volver creía que contenta, ou máis ou menos contenta, e o que me atopei no instituto foi sobre todo coas compañeiras, os compañeiros, o ensino público está cheo de xente que todos os días pon moita ilusión no seu traballo, moitas ganas, e sobre todo me atopei aí o alumnado con moitas ganas de aprender e de facer cousas. E como estamos en esos tempos onde tamén reflexionar sobre que educación queremos é importante, porque estamos como cegados polas novas tecnoloxías, o si tenemos ou non tenemos pizarras electrónicas en todas as aulas, si tienen ou non tienen 1, 2, 3, 25 ordenadores, 300 móviles, non sei cuántas cosas, cursos online. E eu agora, cada vez digo, sempre pensei, pero igual es porque realmente nos facemos maiores, non sei, ensinar e aprender, aprendizaxe unha relación.
é unha relación sempre entre quen ensina e quen aprende, que además é bidireccional, pobre de a profesora, a profesor que non aprenda do seu alumnado, é dicir, entonces é que está condenado. E iso é justamente o que nos estamos esquecendo en este momento na educación, que o máis importante que se dase cando se dá unha relación humana. Permitideme, como estamos aquí os tres de filosofía nesta mesa, recordar a un dos primeiros mestres, a Sócrates, non? Deixa claro que aí o importante é a relación con quen está aprendendo, que dentro de sí xa ten o millor. Nosotros simplemente pues, vamos acompañando, somos acompañantes. Ahora inventamos a palabra de coaching. Bueno, vale, bien, porque, pero hasta a palabra de coaching ya estaba inventada miles de unos cuantos séculos atrás, que es, venga, ánimo, que ti sabes y ti podes. E nos esquecemos de que ese é o noso papel, o papel de acompañamento do noso alumnado, por unha especie de papel de 3,25, 4,78. Somos como máquinas que repiten números sobre unha calificación, cuando as personas dificilmente as podemos encasillar nun número. Moi difícil. E iso o esquecemos moitas veces no ensino. A verdade é que para min é unha ilusión que primeiro ano que temos igualdade de xénero no instituto teñamos aquí un grupo entregado que está en primeira fila. Ademais, co que pasamos, debíamos pasar máis horas, pero a administración considera que solamente vale unha hora a semana, cual temos que darle unha volta tamén a que consideramos importante e que non consideramos importante. E pequenas cousas fixemos no instituto, pero que son moito máis importantes este libro, que os libros que se citan neste libro, que os libros leídos, porque son tamén os tempos compartidos na vida docente, que son moito máis que as palabras que están nos libros. Por iso, eu sí que lle quero tamén agradecer a todas as profesoras e profesores que me acompañaron durante moitos anos, a María Xosé Agra, que é a miña mentora e que sempre me animou a analizar os problemas do feminismo, pero, sobre todo, para as miñas alumnas e alumnos, moitas grazas por estes 2 anos, eu he pasado super ben nas clases, estou moi contenta de estar con vos, e hoxe vai a pechar este acto en nome de todas e todos eles, Carolina Vázquez, que é unha alumna de segundo da ESO, que non hai que acompañala en nada, que xa ten luz propia, e cando eu sempre digo que nosotros xa vamos facendo un club de fans para que nos deis entrar nos seus concertos de primeritas ali, que estaremos, bueno, claro, nosotros iremos, non sei, con el andador, pero bueno, estaremos ali, e con ela, con esta canción que compuso e que cantamos en clase, con que fizemos despois un vídeo, creo que sintetiza un pouco o espírito de como debemos enfocar a violencia de xénero. Escoitábamos a Ivana que nos dá forzas dende a súa dor, pero non debemos ter esa imaxe a veces tan nos golpes, como fan moitas das campañas, sino que creo que a imaxe que o alumnado un pouco me devolvía. Nosotros vamos a conquistar a nosa liberdade, porque cando falamos de violencia, lo que realmente estamos falando é de como conquistar a liberdade, que non tiene nada que ver con el Black Friday ou con estas luces de non tiene nada que ver que eu quero isto, non. A verdadeira liberdade é unha cuestión de asentimento, de autoafirmación, de estar no mundo contentas e contentos con nos mesmos e de formar comunidade, e o máis lonxe ao individualismo. A liberdade solamente se dá en sociedade e en unha verdadeira comunidade humana, por lo menos eu así o viso. Por iso, cando as escoitei, e agora vamos a ter o placer, e eu lle quero agradecer a Carolina, aos seus pais, a David, a seu pai, todas as horas que pasaron para que hoxe podamos ter aquí, agradeceros a vos que estedes, que viñerades a esta cita, volver a agradecer tanto a Marta como a Fran e a sorte inmensa de que esta colección comparta estos 3 títulos con unha das escritoras que máis admiro, Inma, que está por aí, que en breve que tamén o seu libro, espero que o Luis esté, porque será de esos que sale 26 e aí estaremos, e con amiga Chis, con amiga Amada, e que este sea
un inicio dun camiño e que estas chicas en breve, pues, dentro de uns poucos anos as vas a ter aí seguros escribindo. Bueno, nada máis e Carolina, cando queiras. Estamos aquí muy emocionadas todas. Ya está, conmigo. Así no me vas a ver. Sí. Aquí aos compis de Carolina, que como xa vos dicen, vamos, dice aquí Mónica que no, pero que sí, verdad que sí. Vamos a, xa que están eles aquí, vamos a poñer o vídeo, que os parece? Sí. Mario, sí. Mario, que non ten vergonza nunca. Cando chegue novembro, o día 25, non quero nada que celebrar. O seu control non é amor, ben non sei o que pasa, xa non é unha relación. Non quero vaguas gastadas, en estas con disfraz.
Carma, pues talento enorme. E nada, imos dar por pechado este acto, o libro agora boa só. De novo, reiteramos as grazas por estares aquí neste día luminoso, cheo de luces. Non entendo a carallada, non pretendía facer, en fin. Nada, deixámolo aquí, Carma Dan queda aquí para asignar os libros que podes adquirir arriba na caixa. Moitas grazas.